Leire e compañía. Cando falei de mercar piso, miña avoa pensou en marchar para a aldea ca bisaboa e deixarme a min ao baixo. Pero vin demasiado encantados a meus pais e aquel sacrificio comezou a cheirarme máis a control que a amor fraternal. Daquela, moi sutilmente, eso sí, moi sutilmente, comecei a facer comparacións tipo paseo marítimo Corredoiras, praia 2 minutos ter que coller sempre o coche, amigas bisaboa. E moi pronto se lles esvaeceu a imaxe bucólica do campo en fin de semana e xurdiu a da recollida das patacas ás 4 da tarde da súa mocidade. Despois de todo, a avoa xa estaba moi afeita a gobernar. A min non me gustaba a aldea. Non era pola bisaboa, nin pola herba, nin polas vacas, aínda que unha me turrara unha vez. Tampouco era polas galiñas, nin polo misterioso raposo que sempre viña cando eu non estaba á espreita. Era polo mesmo que non me gustaban as clases de lingua galega do colexio. Era porque me chamo Leire. Non, seu nome é moi bonito. Eso me contaba a miña nai cando me enfadaba. Pero en canto poñía un pé fora da porta e viñan os outros nenos co de Leira, vai xogar ou tes vacas facendo? A min me traban os morros causa fina. Miña prima nena viña por min e dicíame que non lles fixese caso. Daquela eu deixaba de chorar e xa pasaba todo. Ata que non quería volver a pandar nas agachadas e saía o tema agrario de novo. Pois se fose pouco, miña avoa, a mínima, chamábame Leiriña. Afortunadamente a bisaboa nunca creu que ese fose o meu nome. O día do bautizo pensou que meu padriño vacilaba e non lle preguntou máis para que non rise a súa conta. Así que para ela son nena. Algúna vez teño acachado estudiando o meu nome escrito nalgún libro da escola. Sí, o responsable do meu nome é o irmán de miña avoa, meu padriño. El non vive aquí. Emigrara de moi novo a traballar aos Altos Hornos e aló viviu sempre. Viña no Nadal e polo Brán. E claro, como non, polo meu bautizo. Claro. Aquel home era o causante de todos os meus males. Lembro perfectamente o día que a voz me dixo: "Dille hola ao teu padriño." Non lle dixen hola. É unha merda lle a dicir hola. Hola, o cabrón que se lle ocorreu chamarme Leire. Porque o nome me mataba non é, pero a fonética non era forte daquela xente. Eu andaba ca cabeza baixa, co fociño ata o chan, e mirando cara arriba. El era moi grande, moi alto, erguín algo a cabeza, pero non lle daba visto a cara. Tiña un parecido perigoso con aquel xigante de cor verde que viña nos botes do millo que me facía comer miña nai ca ensalada. Coñecía os zapatos, controlábaos. Parecían apisonadoras. Ademais, traballaba nos Altos Hornos, que me dixeran os nenos que era onde o demo queimaba as nenas que choraban. Eu volvín baixar a cabeza. Todos insistían en que lle dixese hola. Vai antollo que tiñan. Era Nadal, e os nenos sentábannos a todos xuntos nun lado da mesa. Eu relaxeime, despisteime e mirei na cara. Pois non parecía tan malo. El viume e sorriu. Daquela eu ca vergoña baixei a vista e dei cun lazo negro que levaba onde meu avó poñía un carabel blanco. Aquelo non podía ser boa cousa. De regalo trouxérame unha caixa de madeira, como as dos debuxos de piratas. Non, se todo cadraba. E traía un fecho pequeniño e díxome: "Cando sexas grande, eche dá a chave." A min tanto me tiña. Si, que ia abrir eu aquilo para que me saíse un dragón. Ou aínda peor, un home gordo e calvo que me convertise en sabe Deus que. Ao marchares fixen como aquén que me esquecía. "Nena", berra a miña bisaboa, "esqueceche a caixa que che trouxe o teu padriño." Que se lle ia facer? A avoa díxelle a meus irmáns que non se meteran co meu nome, e menos cando estivese meu padriño por preto. Poñíase moi seria. Os nenos calados e moi formais dicían sempre que sí. Pero tan pronto como quedábamos sós ca bisaboa, as cousas volvían ao de sempre. Un día que xogábamos a Son Goku, eu lancei unha onda vital para deixar cao a Pedro. Todos se volveron na miña contra porque decían que era moi pequena para lanzar ondas vitais. Eu aleguei que Son Goku tamén era moi pequeno. A que se armou. Comezaron co de Leira, campo de xurro e comida de vacas, puxeme a chorar e botei a correr para a casa. Sentado no pantín estaba o meu padriño. "Hola, Leire",
Que che pasa? Por que choras? Eu quedei calada, moi enfuciñada. Non mo vas decir? Dixo, pasándome a man pola cabeza, e eu miraba o lazo negro da camiseta e aqueles zapatóns. Que che fixeron teus irmáns? Cóntame. Nada, dixen eu enfuciñada. Daquela choras por nada, non creo. Campo de esterco, campo de esterco. Era Pedro, parou en seco, frío. Que dis que, Pedro? Dixo o meu padriño moi serio. Nada, di Pedro. Meu irmán marchou correndo a ver se se esquecía todo antes de que viñese a avoa e o castigase. Leira, Leiriña, xa estás chorando outra vez? Era María, quedou paralizada, buscou a Pedro ca mairada e correu detrás del. Podías avisar, mamón, cando te pille, Óscar, ven, como me castigan pola túa culpa, mátote. Así que era iso, dixo meu padriño. Metense co teu nome? Sí, pois eche un nome ben bonito. Non? Non che gusta? Non, e ti tampouco. E iso? Miña nai díxome que ti me puxeches o nome. Ai, sí, eso é certo, pero puxencho porque me parece un nome moi bonito. Todos me chaman Leira. Aquí no cole todos. Eles que saben. Leire chamábase miña moza. Sí, dixen eu algo menos enfociñada. Era moi guapa, sabes? E moi ridora. E non se enfadaba nunca. Nin cando lle chamaban Leira. Non, onde ela vive non hai leiras. Non, dixen eu maravillada, ao saber dun sitio no que non había leiras. Non, ali non se chaman leiras, dixo el sorrindo. Así calquera. Un día heite levar. E vou coñecer a tua moza e vai vir hoxe? Non. Non pode, está no ceo. E cando veu que me poñía triste, dixo: imos facer unha cousa, imoslle dicir que vixía todos estes, e que se volven meter contigo lles poña un gran na punta do nariz, vale? Vale, dixen eu emocionada, que sabía a media aldea como a bruxa da sorte, con un nariz grande e feo e con un gran horrible na punta. E agora vas a rir, Por suposto, seguironse metendo comigo, e por suposto que non lle saiu ningún gran, pero a min puxérame o nome da súa moza que era moi guapa, e xa me daba igual que se metesen comigo ou non. Tiña un nome moi chulo. Xa me caía moito mellor, e aínda que nunca me levou ver os famosos Altos Hornos, escribíame postais con fotos de sitios moi bonitos e exóticos, como a Musquiz. Así cambiei a súa imaxe de xigante das legumes polo do gatiño grande de Monstros S.A. E xa, desde que conseguiu superar aquela perversa manía de queimar cousas na casa della, tenme no bote. Ao verán seguinte, veu con Margot. A Margot para o resto. Eu empaticei con ela desde o primeiro momento. Tiña o falar doce dos debuxos animados e sempre decía cousas agradables e moi interesantes. Unha vez contounos un conto e nin sequera nos lembramos de ver a tele. Admito que tiña unha idea errada do que era mercar piso. Claro que supoñía que era cousa de moitos cartos. Por suposto que non pensaba que tantos. Os números nunca foron o meu forte. A miña opción máis firme era a urbanización que estaban facendo no Mesón do Vento. Namoreime de seguido. A construcción era de primeira e os edificios non pasaban dos 3 pisos. Podía marcar un dos dúplex do último bloque. Quedaba un pouco máis afastado da Xeneral, pero estaba moi ben de prezo, porque estaban construídos nos terreos da antigua central térmica e a xente non se fiaba. De calquera xeito, mercar un piso ali era unha inversión dirixida a descreídos, amantes do risco ou desesperados en cartos, como a mí. O que se di nestes casos é que foi o destino. Lembro perfectamente. Un martes 3 de xuño. Estaba na miña segunda semana de vacacións e estiverolle dando voltas a cabeza toda a fin de semana ao do dúplex das aforas. Os do banco confirmárame que contaba ca hipoteca e o único que me freaba era aquelo dos 30 anos. Xa me vía mendigando para que non me embargasen. Case non comín, todo nervios, todo emoción, todo medo. Chamei a Pedro, díxome que non me pensase máis, que non me ia arrepentir, que o de vivir lonxe da familia tamén tiña as súas vantaxas e o de poder convidar a alguén á tua propia casa tamén. Meu irmán sempre confiaba nas miñas posibilidades. Collín o 8, facía moi bo día pero tiña presa. Na parada de San Andrés tívenlle que ceder o sitio a unha vella que me estaba espetando o bolso no nariz a modo de indirecta. Era hora punta e deixeime arrastrar inconscientemente pola masa.
Cando saín da estación e a luz do día me fixo reaccionar, decateime de que me enganara, pero non me dou gana de volver a entrar. Tomeino como un sinal e volvín sentir pánico. No semáforo remateina, de frente, na outra acera, agardando como a min, estaba Bruno. Estudiara con Óscar. Un día que o fun buscar pilloume mirando o cu. Leire, Leiriña, dixo Óscar. Como lle sigas mirando así o cu, vou ter que presentar. Tardei en volver por alí. Cadroume de vero algunha vez pola cidade paseando todo enamorado con a tía. Con razón non se chegaba a min, pensei. Tanto me tiña. Non era que me gustase, só que me daba un pouco de morbo, porque me parecía un estreito, e poñíame moito cando me miraba ao viés. Pero se tiña moza, pero para él. Ela era rubia e guapa, como todas as mozos dos cerebriños. Mal, pasei naquela temporada que facía un traballo a medias con Óscar. Non paraba de falar del, e miña nai, non sei por qué, sempre dicía aquelo de Bruno, como de fama, cun sorriso doce. Meu irmán e máis eu mirábamonos sen entender. Sería algún rollo místico da vella. Fastidiei por completo unha das veces que carguei Romano. Estaba de moi mala hostia, toda tirada. Meu irmán metido no seu cuarto, miña irmá na tele. Soou o timbre varias veces e ninguén facía caso. Eu saíndo do cuarto desexando que o timbre lle dese unha descarga quen fose o tocapelotas que non paraba de dar a vara. Abrín a porta. Hola, Leire. Era Bruno. Está teu irmán? Sí, dixen eu estancando a porta. Quería falar con el, di Bruno, todo como ele era. Se non che importa, claro. Non, non me importa. Case o podías ir avisar, se non che é moita molestia. Non, que vai ser molestia. Pero que la puxeme a verar. Óscar, aquí pregunta por ti o como has feito de camiños. El quedou blanco, o meu irmán saiu disparado da súa habitación e miña irmá da tele. Así me gusta, rapaz, dixen tirándolle da auga. Que non se diga. Chisqueille un ollo e marchei. A punto estiven de pasar de todo e seguir a cera abaixo, pero vin un cartel de Véndese nun edificio do outro lado e sentíme atraída cara a el. Seguro que aquel era o meu piso. Cando o semáforo se puxo en verde, ia máis concentrada en anotar o número de teléfono do letreiro que no dilema de saudar ou non saudar, e saíume un saúdo demasiado natural e demasiado efusivo para ser quen era. El tardou, pero ao final tamén me saudou, sen moitas ganas, eso sí. Doume igual. Cheguei á esquina, dei voltas buscando unha cabina e vino plantado mirándome, que a cara non se de sempre. Puxome de malas e marchei. Fun dormir. Erguinme máis tranquila e chamei ao número do piso. Atendiume unha señora moi agradable que me citou para aquela mesma mañá. Cheguei puntual. A señora esperábame no portal. Subimos. O piso era pequeno, pero moi ben aproveitado e moi luminoso. A señora non paraba de falar das excelencias da propiedade e cada vez que eu sacaba o tema do prezo, ela desviaba a conversa cara a outra virtude. Despois dun anaco, por fin pillou as indirectas. Eu non sei canto pedir, dixo ela mirando a rúa. Era de miña nai. Morriu hai 3 meses e non somos capaces de vivir aquí sen lembrarnos dela. Meus fillos xa teñen a súa vida, eu coidei moito dela, pasei aquí moitas noites e xa non quero volver. Foi moi feliz e ti tamén o a ser. Canto me podes dar? Non pareceu importarlle que fora menos do que podía conseguir. Eu comecei a sospeitar que me estaba vacilando. Díxome que a chamase para asinar as escrituras e parecía que o decía en serio. Pois era de verdade. Fun ao banco, fixeron as comprobacións catastrais nuns minutos e dixeronme que me concedían a hipoteca, pero por ser eu, que a casa xa tiña os seus anos. Cousa que me feriu bastante porque aos 30 aínda estábamos de moi bo ver. Chamei a dona e pola tarde xa tiña o título de propiedade e as chaves nas miñas mans. Senón, nin eu mesma o creería. Cando yo contei aos meus pais, insistiron tanto en que toleara que tiven que enseñarlas. O día seguinte, o primeiro que fixen foi ir ver o piso, para creerlo dunha vez. Parecíame moito ter un piso de meu. Dei de alta todos os servicios e merquei o mobiliario xusto. Despois xa mercaría o resto, se me apetecía. Fun cear a casa e non só para afogar. Comecei a empaquetar todo. Quería deixar listo o da mudanza á xiña porque o venres tiña pensado ir á praia. De súpeto, tirada na cama, a avó discutindo con miña nai, meu pai con Ana, tiven medo de non saber vivir soa, medo a vergoña de ter que volver. Non, sabía que non. Ademais, igual ligaba como decía meu irmán. O do piso propio tiña as súas vantaxas. E se ligaba con psicópata que non daba botado o piso, como me desfaría del?
Aquela noite tiven un pesadelo. Bruno non facía máis que intentar entrar no meu piso, e eu non daba feito a termar da porta. Corrín pechar as fiestras, sentía o ruído dos seus pasos polo corredor. Non sei como, pero conseguiu entrar. Eu pecheime na cociña, acorrencheime debaixo do vertedeiro. Cun lápiz láser partiu a porta pola metade e entrou triunfal. Mirou a un lado e o outro, dou uns pasos, non me viu. Saía cara á porta e un ruído delatoume. Veu cara ao meu agocho, abriu a porta violentamente e agarroume por un brazo obrigándome a sair. Eu ameaceino cunha sartén. Pobre defensa, fronte ao seu lápiz láser. Ela chegouse máis e, bueno, aí o soño xa cambiou de xénero. Xa pouco tiña eu con que tiña, como para arriba, volver a ter soños eróticos co neno. Aínda non sei por qué, a súa actitude distante resultaba moito máis sensual nos soños. Espertei ca calor, e que subiran as temperaturas. Todas as temperaturas, non só a miña, quero decir. Era cedo, e non conseguín pegar ollo de novo, así que fun esperar os dos mobles ao meu piso. O meu piso. Que raro se me facía. Metíme no ascensor, e ca música ambiente entrou unha morriña, e cando se abriron as portas saín automáticamente para dar narices con... Bruno? Non te deberías arriar sen espertar, dixo el. Perdoa, dixen eu espabilando de súpeto. Si que debes estar dormida, tanta amabilidade sen anestesia é imposible. Cala un pouco. Hai que espertar con enerxía, como a min. Agora mesmo vou correr uns cantos kilómetros. Tranquilo, que eu veño de andar uns cantos tamén. Xa se che nota, dixo el. Vas coller o ascensor? Pregunteille. Sí. Vai a deportista. Moléstache? Non, pero é que me parece increíble. O que? Di el. Que vai a correr a que vais en ascensor? Non, que che vexa as pernas antes que os brazos. Porque moito pantalón curto, pero... Muller, non che vou enseñar todo de golpe, dixo el seguíndome a coña. Seguía porque ainda era cedo. E que? Que tal? Di mirando as pernas. Que che parecen? Ben, polo menos non as tes tan tortas como parece cando vas vestido. Deberías cambiar de sastre, a non ser que sexa moi, moi barato, claro. Asasinoume e metiuse no ascensor, sen máis. Os mobles viñeron a eso das 10. O piso xa collera máis pinta de casa. Agora só faltaban as cortinas, e as sabas, e o peor, traer os meus trastos. Contaba con que Ana me botase unha man, porque María, creo que non. Leire, ceo, díxome Ana. Non podo, mañán temos unha boda e a noiva aínda non se decidiu. Estamos a ver se a convencemos hoxe, porque xa nos vemos mañán todo o día atendendo con sentida esta. Vou acabar por decirle a tua irmán que agape a carón. Estaría ben, dixen. Ven polo coche, total, nos imos ter que comer aquí, e pola noite pillamos un taxi, porque non habemos ter moitas ganas de conducir. Esta é a miña cuñada. Antes de marchar, falei coa avoa. Díxenlle que tiña que vir ver o piso. Non era que me apetecese moito, porque non sei por qué todo o mundo sabe decorar os pisos dos demais. Afortunadamente, díxome que iría para a seguinte semana. Aínda tiña un respiro para colocalo todo decentemente. Marchei antes de que comezase a comerme o tarro para ir pasar a fin de semana á aldea. Díxenlle que nos víamos o domingo e non lle dei tempo para que me chamase descastada. Estaba meu padriño, e por eso ia ir o domingo, que senón xa me escaqueaba de todo. Estaba rematando a segunda semana de vacacións e a terceira era a última, co que tiña que aproveitar o tempo, e ir ao monte non era o que máis me apetecía, porque a nosa aldea, pese a todo, seguía sendo monte. Alí o tempo estancárase, e a única evolución que se coñecía era a da calidade das vivendas, porque o resto non sei se levaría sendo así toda a vida, corredoira pura. Todo listo. Xa podía dicir que tiña casa propia. Deixara de ter ese cheiro a piso abandonado. Xa olía a min. O armario ordenado. Mañán praia. Mirei pola fiestra. A xente ía e viña paseniño. O ruído do tráfego dáballe armonía. Despois fun ver polo patio. Estaban todos, como na casa. O que tiña a tele alta. O neno que non quería comer. A parella que discutía. A que miraba detrás da cortina. O que fumaba as agachadas e... Bruno! No piso de fronte, na cociña, cociñando. Non, se aínda ia ter un lápiz láser. E así, a primeira mañán no meu piso. Erguínme con sorriso e fun directa á ducha.
Prepareime para ir ao testadeiro. Embadurneime en protección total e saín en dirección á praia. Despois dun anaco paseando, pegueime un chapuzón e volvín para a toalla. Ou iso pensaba eu. Concéntrate, Leire, dixen falando conmigo mesma. Deixáchela aquí, entre as dúas papeleiras, como sempre. Pero a toalla non estaba, nin a bolsa. Tamén era ben raro que me roubasen, porque aínda non era temporada alta e, ademais, quen ia querer unha toalla e unha bolsa vellas. Deus, as chaves do piso. Ben pouco me durou, se aínda non rematara de instalarme xa me roubaron. E o peor era que na miña casa tiña as chaves do coche de Ana. Pero o peor, era que me levasen a roupa. Non era que o vestido fose moi longo, nin moi decente, pero a ir en biquini pola rúa aínda non me atrevía. Veña a dar voltas, disimulando, sen que se me notase moito. Veña a revisar todas as toallas, non fose que me dera por poñerme noutro sitio e eu ali facendo o ridículo, porque a primeira vez non sería. Pero nada, que toalla trouxera? Xa nin me lembraba. Leire, dixo Óscar detrás de min. Un simple corte de pelo e xa non recoñeces a teu irmá? Serás cabrón? Moi gracioso, moi gracioso. Veña, unha broviña de benvida tampouco para tanto. Ai, non será. E como che dou por cortar o pelo? Quédame fatal, verdade? Dixo el sofrendo. É que o tiña todo reseco. Bueno, a todo isto, vístete que temos que ir para o hospital, dixo dándome a bolsa. O hospital? Que pasou? E ti aquí? Eu estaba facendo unha asociación rápida de ideas. Hospital, irmán volto de Tenerife, xa case ao borde do colapso. Tranquila, nada grave. E o padriño, que pensa que ten 20 anos, e subiu a unha viga da casa vella. Caíu! Caíu, pero dun metro de altura, que a viga estaba no fallado. Que non foi nada, pero de noite comezou a darlle ombreiro e ingresárono. Dis que o ten dislocado. Chamaronos pola mañá cedo. Margot non quería porque tampouco era para tanto. Pero teu padriño debiu ver a súa hora moi preto que dis que non fai máis que preguntar por ti. Seguro que non lle pasou nada? Muller, non sei. Pero Margot estábase cachondeando del. Supoño que se fora serio non o faría. Digo eu. A lóxica de Óscar era aplastante. Vestínme, puxen as chanclas e marchamos. Menos mal que me deu por baixar o coche, dixo Óscar. María díxome que tiñas tío de Ana. Pensamos que o trouxeras. Non, nin se me ocorreu. De feito non me lembrei del hasta que notei que me faltaba a bolsa. E como me atopaches? De vacacións, sol, ti... E para que trouxeches as chaves? Non as trouxen, deixeinas no piso, pero... É certo que agora vive soa, dixo Óscar insinuando que debía levar unha vida ben interesante. E que tal? Esta foi a primeira noite, dixen. Si, xa me dixo mamá. Enfrente vive Bruno. Bruno, como de fama? Dixo Óscar imitando a mamá. Sigue como sempre, cos seus pantalociños de marca e as súas camisiñas tanchadas. Si, non sei, corre polas mañáns e vai en pantalón curto. Xa lle viche las pernas. Poucos hai que o poidan dicir sen mentir. Así que che sigue gustando, Non me sigue gustando, porque non me gustou nunca. Claro, di Óscar, co sorriso comprensivo de quen sabe que estaba negando o evidente. É moi serio. É reservado, non lle gusta moita xente, que lle vas facer? Nada, polo visto nada. Chegamos. Meu irmán controlaba a situación. Xa pasara máis dunha borracheira na sala de urxencias. Era o xefe. Subimos. Na habitación estaba Margot e unha enfermeira que estaba cambiando a vendaxe a meu padriño. Non foi nada, di Margot tan pronto nos viu. Pero este arma cada escándalo, xa sabes como son, díxome. Moi bravos, e despois unha rabuñadora e xa ves, case o mato. Eu estaba na lareira, escoito un golpe, e este que se pon a verar, mira, non sei o que pensei porque... Non sei, se pensara algo xa sabía que se verraba era porque non morrera, dixo ela co seu acento doce. É que... Padriño, dixenlle, tanto corpo e tan pouco aguante. Si, rídevos, pero mirade como estou, falando a enfermeira. Dígallo, que é moi fácil rirse. Non é nada, dixo a enfermeira. Ten que estar na cama uns días ata que lle cure, e listo. Aínda che vemos ter que un moqueteado fallado, dixo Óscar. Toleádesme, di meu padriño. Aínda é peor aguantarvos a vos que a miña lesión. Ai, lesión, dixen eu con recochineo, como as futbolistas. Ti mira como me trata, falando meu padriño con Margot. Se o sei, non digo nada.
Xa non me ves ver nunca e cando ves? Parece la bisaboa, dícenlle. Esa non che perdoa, Cando a enfermeira acabe vas te enterar. A ver, en serio, que tal estás? Do ombreiro, porque vexo que de lingua ben. Dixo meu padriño mirándome mal. Cría corvos. Veña, di Margot, se babeas pola nena. Eu polo padriño, non creas. Pero se lle damos mimos, vai quedar aquí queixándose toda a vida. Nin que non tuvese motivos, di meu padriño exagerando. Ven aquí. O que che quería dicir é que perdín a chave. A chave? Dixen eu mirando a Margot. A casa? Non, dicía meu padriño, sen falar, facendo acenos. Non. Botou a man ao pescozo e caín da burra. A chave da miña caixa. Non sei onde. Margot di que foi no fallado, pero eu traía. Xa lle dixen que non traía cadea ningunha, dixo a enfermeira. Que non, que se a trouxera non lle íamos quitar, que non facía falta. Ademais, non quedamos con nada, xa llo dixen. Está histérico, di Margot. E non acouga e non dá cicatrizado. E que esperta de súpeto dando un bote e ten que estar quieto, non está, non sei que facer. Bueno, padriño, dixenlle. Non pasa nada. Eu gardo a caixa ata que apareza, non te preocupes. Ese non me parece, di meu padriño afeitadísimo. Xa tiña que ter dado. Non sei, pero... É que ainda eres a miña pequena. Se a tiveras ti, non se había perder. E agora? O desacougo do meu padriño emocionábame. Tranquilícese, di a enfermeira. Non fale tanto. Nun ton extraño. Tranquilícese. Cando che dan a alta? Preguntei. Mañá. Bueno, pois mañá vou contigo á aldea e Margot e máis eu realizámolo todo. Ao milímetro. Vale? Ese non está. Xa verás como sí, e se non, xa buscaremos outra forma de abrila. Forzala, di meu padriño montando un tramón. Imposible, eso é imposible, non se pode forzar, non se pode. Veña. Despois fomos cambiando de tema. Reímos un pouco do corte de pelo de Óscar, do meu veciño, do piso, de algún mozo meu, de algunha moza de Óscar. Margot contounos esas cousas que contaba ela sempre tan interesantes. E aínda que por veces se lle notaba o desacougo, foise tranquilizando e quedou dormido. Nunca me pareciu tan acertada a expresión de non somos nada como naquel momento. Un xigante abatido. Pobre, o que lle quedaba, canto curase, íamonos partir a súa conta. Despois, funlle ensinar o piso ao meu irmán, e emperrouse en que tiña que saudar o seu, de repente, amigo da alma. Eu deixeino. Aproveitei e funlle devolver o coche a miña cuñada. Volvín a modo. Non vin o coche de Óscar onde o deixáramos, co que supuxen que foran tomar algo. Ben. Subín toda confiada, e aínda que escoitei voces familiares ao abrir a porta, preferín pensar que eran dos veciños, e entrei toda ancha. As voces soaban demasiado preto e demasiado familiares para ser dos veciños. Mato! Que facedes aí? Dixen eu con nervio cambiado. Pensei que marcharas, o teu coche non estaba baixo, e sen darlle tempo. E ti? Mirando a Bruno. Baixe dai, estaba sentado na mármore da miña cociña. Ei, fiera, di Óscar, a que ven isto? Xa che dixen que ia saudar a Bruno. Exactamente, que o ia saudar, non traelo aquí. E fun, pero en canto me enterei de que non lle ensinara o piso ao teu queridísimo veciño, dixenme, seguro que non o fixo porque lle dá vergoña non telo amoblado de todo. Eche así, di Óscar falando con Bruno. Xa está amoblado de todo. A min chégame así. Está ben, di Bruno. Así é máis espacioso, con certa sorna. Pois sí, dixen eu, facendo que me asoaban os seus comentarios. E onde está o teu coche? Sí, que che vou dicir. Para que lle vai a decorar a chapa, di Óscar. Onde está? Preguntei a Bruno. Bruno mirou a Óscar e casi a punto de responder. El que sabe onde teño o meu coche. A ver, que nos vas facer de comer? Se me dis onde ten este o coche, invítote a xantar, dixenlle a Bruno. De verdade? Di Bruno, eu diría que insinuándose, pero xa era ser moi optimista. Sí? Pero non che vai dicir, di Óscar, algo alterado. Que lle fixo? Dixen eu mirando a Bruno, que casi sorría. Nada, que lle ia facer? Di Óscar alterado. Bruno, eu que si que me insinuaba, vasmo dicir? Non, non che vai dicir. Bruno sorría. Levoulle o guindastre, falando con Bruno. Non, di Óscar.
así que lle volviu a levar o guindastre, tratando de non rir. Non, di Óscar. Bruno sorría e a min poñame mala. Vaixei cambialo de sitio nada máis, Óscar. Daquela non che importará levarme a casa, verdade? É que tiña que traer unhas cousas. Vale, tes razón, di Óscar. Bruno estábase partindo. Levou unha grúa, contenta, tiña razón, tiña que pagar a hora, vale, contenta. Ai, tiñas que pagar. Sí. E que nos vas facer de comer? Di Óscar cortando o tema. Nada, por suposto que nada. A ti non che fago de comer nin de coña. E este non me dixo que quería, así que vía, andando, cada un para a súa casa. Non lle fagas caso, dille Óscar a Bruno. Tranquila, que non che imos roubar a caixa do tesouro. Ten un cofre do tesouro? Pregunta Bruno. É unha caixa máis ben, pero aínda che é grande, di Óscar, abrindo os brazos para tomar medidas. E onde a tes agachada, estivena buscando para ensinarle a Bruno e non dei con ela. Que fixeches que? Ei, que era broma. Está moi alterada. Seu padriño meteulle unha paranoia na cabeza e agora anda obsesionada con que a enfermeira lla quere roubar. Total, non creo que teña moita cousa. Non será moita cousa para ti, insensible, pero para min sí que o é. E ti que sabes o que ten? Non farías aquilo do escáner, di Óscar, finxindo que se escandalizaba. Que moi ia facer? Pero estou segura de que vai ser algo importante. Quen sabe? Igual metiu algo que daquela non tiña importancia, estaba dicindo Bruno. E agora sí. Canto hai que xa dou? 30 anos? Mireino mal. Xa marchábedes, non? Díxenlles. Benlle cadra que é miña avoa, se non mataba de vez. Non me veu chamar ás 8 da mañá? Escoitei o timbre. Ergueime pensando que era máis tarde. De camiño para a porta, mirei o reloxo e volvín a mirar. Abrironme os ollos. Para matala. A punto estiven de volver para a cama e deixala ali co dedo pegado no timbre, pero coñecéndoa, botaba toda a mañá, queimaba o timbre e despois ainda era peor. Díxenlle que baixaba. Non a convidei a subir porque se por enriba do madrugón, en sábado, teñe que aguantala pasando revista, toleu. Obviamente, dormín todo o camiño á aldea. Case automáticamente, espertei un par de kilómetros antes. Tempo de abondo para despexarme. É que a mato, ás 8 da mañá. Xa sei a quen saíu miña irmá. Meu padriño dormía, como tiña que ser. Margot xa se erguera, a chimenea da casa vella botaba fume. Miña bisaboa tamén se erguera. A chimenea da casa nova botaba fume. Fora, facía un día increíble. O ceo azul, o sol que comezaba a derreter a xeada, porque na aldea aínda xeaba. O can comezou a ladrar, reafirmando a miña teoría de que só lle ladra a xente que coñece. A súa maneira ten razón, porque para que vai saudar a quen non coñece? É tímido, rapaz. Saudei a bisaboa e fun a que Margot me dese algo de almorzar, porque miña bisaboa só entendía de mandarme recoller a leña, darle de comer ás galiñas. Margot xa me tiña preparada unha cunca de leite, escoitara o coche. Cando escoitei o coche pensei que non viñeras, dixo Margot, vaya madrugón. Que non? Ti se ves que a media tarde desaparece non digas nada, vou dormir a siesta. Que tal está? Máis tranquilo. Do ombreiro recupérase ben. Tampouco é que fose moito golpe, pero cando chegamos a unha idade hai que coidarse. Que dúbida teredes vos? Pero a culpa foi del, que tiña que andar nas vigas. A bisaboa xa quitou todo cando marchou. Leire, mira que es. O pobre por riba do golpe sen un can. Calaredes, di meu padriño. Non respetades nada. Vai, ó. E eu que pensaba que a taza era para min? Di Margot, porque teu padriño non está aí. Está descansando na cama, que é onde lle mandou o médico estar, dixo nun ton ameazante. Esta miña muller, di dándolle un bico, moito se preocupa. Meu padriño resistíase, pero ao final volviuse a deitar. Eu só esperaba que a chave estivera no fallado. Dei unha 1000 voltas, subín a todas as vigas. Non sei moi ben para qué, non creo que a cadea rebotase e subise a unha delas, pero por comprobalo tampouco pasaba nada. Mirei entre as rendixas da madeira do chan, a carón das tellas. Nada, non a atopei. Imposible. Tiña que ter razón el e levar a posta. Ou xa desaparecera, quen sabe? Algún paxaro? Algún can? Se polo menos fose el, saberíamos que tarde ou cedo a devolvería. Estiven por decirlle ao padriño, para telo entretido.
pero xa lle vía dando laxante ao pobre can e tampouco era cuestión. Pola tarde viñeron meus pais, Óscar e uns parentes lonxanos, e quedamos ata as tantas. Os máis vellos contaran uns contos que xa se me facían coñecidos, pero que me gustaban porque mantiñan vivo o espírito da aldea. Non sei que historias da Santa Compaña e rollos máis raros que Dios. Despois ia para a cama cagadiña de medo. Non sei como, pero a noite dos contos para non dormir derivou na noite de convencer a Leire para que pasase a súa última semana de vacacións na aldea. O primeiro seguíalle Sofío, con sorna, pero despois foiseme facendo máis agradable a historia, e sen decatarme, dixen que sí. A visca se lle dá, que conste que non era esa a miña intención. Volvín o venres, trouxeronme meus padriños. Xa case me parecía boa idea de vivir na aldea, se non fose porque o meu soldo non permitía tanto gasto en transporte e porque acababa de mercar un piso, igual o facía. Enseñeilles o piso, ulía apechado, tiña a cama sen facer e o cuarto de baño sen airear despois da última e acelerada ducha. Pero a eles non lles importou o máis mínimo, ata me atrevería a decir que nem se fixaron. Gustoulles. Pillei varias veces ao meu padriño mirando pola fiestra da cociña para o piso de Bruno. E o padriño teleou, dixo Margot. Por? Acaba de sair disparado para o salón. Que eu aínda non teño de eso. Imos ver que fai, di Margot. Ven. Interrompeu-nos o timbre. Abrín sin mirar, un mal costume que teño. Hola. Era Bruno. Serio. Hola, veciño. Margot e meu padriño saíron ao corredor. Sabes, ti sempre tes este efecto na miña familia. Querías algo ou só viñas a saudar? Viñas a ver que coño fas espreitándome detrás da cortina, dixo Bruno. Mirei de reollo ao meu padriño. Margot partíase de risa. Non é cortina, que é persiana. E non era eu, que era meu padriño, digo eu delatando o culpable. Hola, di meu padriño cunha candidez asombrosa. Hola, di Bruno, que entra como na súa casa e estende a man. Que tal, eu son Bruno. Perdoe, eu non... Di meu padriño, excusándose malamente, mentras lle choco as 5. Nada, non é nada, di Bruno sorrindo. Pois para non ser nada, ben alterado que viñas. Dixen eu que xa me escamaba tanta empatía. Pensei que eras ti. Ah, Que diferencia hai? A diferencia salta á vista, di meu padriño. A Deus gracias ti és un pouco máis guapa que a min. Non si, Bruno. Dependerá dos gustos, dixo Bruno mirándome. Serio, claro. Dependerá, dixen eu ofendida. Bueno, nos íamos a baixar a comer algo antes de marchar. Queredes vir? Dille Margot a Bruno. Non, moitas gracias, eu teño xantar a medio facer, di Bruno todo encantador. Bueno, raíña, a ver se nos vemos antes de marcharmos para Bilbao, díxome o meu padriño dándome un bico. Se atopa da chave, chámame. Que si, de verdade, que seguir buscando, non penses máis niso. Cando se lle mete algo na cabeza, di Margot falando con Bruno, non hai quen llo quite. A pobre pasou a semana na aldea registrando todo do arriba abaixo buscando un colgante minúsculo. Estiveches toda a semana na aldea? Di Bruno extrañado. Sí, non me dirás que non se nota. Trae os pulmóns dun revitalizado que como che bote un berro de sincero os oídos. Trata ben o veciño, dixo Margot. E así con todo o mundo. Non penses que che ten manía nin nada. Ei, que é lo que me ten manía a min, Sí, se cadra así, di meu padriño. Bueno, nos imos indo que queríamos mercar unhas cousas. Mentras Margot se despide de min, meu padriño fai outro tanto con Bruno. A él sorriño moi cabrón. Eu espero na porta ata que eles entren no ascensor para darlles o último bico de despedida, porque os quero moito. Bruno estaba abrindo a súa porta. Fixo tempo. Digo eu que faría tempo, porque eche unha cousa ben fácil de facer. Xa se pecharan as portas do ascensor, e eu ia para dentro. El aínda estaba na porta. Queres vir comer? Dixo Bruno. Non, dixen eu sen dar a volta para mi lado. Como que irás, di el. Colliu e metiuse dentro. Asombrábame a facilidade que tiña para caerlle ben a todo Cristo. Como sempre, eu era mala e era o partido ideal. Que non digo que non fose así, pero a ninguén parecía importarlle que se metese comigo. Sin embargo, calquera cousa que eu lle dicía convertíana nun ataque despiadado. Abrín os ollos como se un berro silencioso me fixase reaccionar. O corazón ia a 100, espertara de súpeto. Estaba un pouco desorientada, todo en silencio. Todo non. Fora había un ruído de pasos. Pensei que era Bruno. Agardei a que abrise a porta e se metese na súa casa.
Pero non, silencio de novo. Unha pisada que dá na porta, na miña porta. O corazón bate dentro. Silencio de novo. Silencio. Pechei os ollos e tratei de tranquilizarme. Sería o gato de algún veciño, sería a corrente, sería a miña imaginación. Silencio. Pero o meu corazón non acougaba, e co andar menos firme da historia erguínme, a modo, paso a paso, sen facer ruído. Quería ver. Igual era Bruno borracho tirado no descansillo. Igual aquela era a miña noite. Achegueime á porta, non moito, o medo non me deixaba. Quedei de pé, agardando, cas luces apagadas. Silencio. Seguín agardando, porque o corazón non acougaba. De súpeto, un ruído fino e metálico na porta, un escaravellar na pechadura, e un ataque no meu corazón. Non consigo lembrar con claridade se a policía veu pola miña chamada de teléfono ou polo son ensordecedor do meu later. Supoño que foi automático, pasará así nos momentos críticos. Prémese o piloto e actúas por impulsos electromagnéticos preprogramados. Lembro colgar o teléfono, pero non ir cara a él, nin falar con ninguén, nin o que dixen, nin o que me preguntaron. Despois todo foi mellor. Vin a luz das escaleiras por debaixo da porta. No teléfono a policía para indicarme que lle abriso a xente que estaba do outro lado. O balbordo tranquilizoume. Non se preocupe, señora, diu a xente. Poidemos alcanzar o individuo no portal. O meu compañeiro está con el. Que susto, mi madriña. Tranquila, non se preocupe. Cónteme, que escoitou exactamente? Mentras el miraba a pechadura, eu funlle contando. Estas portas de antes son moi boas, pero teñen os seus puntos fracos. As anclaxes soltanse ao primeiro punto axentado, digo a xente. Claro que o ruído sería bastante máis do que vostede me conta. Na fechadura hai uns rascazos, ve? Di señalando unhas raíñas. Sí. Sabes se xa estaban antes? Admito que non teño nin idea, pero o tipo andivo no fecho, seguro. Case morro ali mesmo ao escoitar o fecho da porta de Bruno nas nosas costas. Que pasou? Di Bruno. Alguén estaba cedellando na porta, dixen. Na túa porta? Pregunta Bruno, que non tiña pinta de vir de dormir. Sí. E estás ben? Desculpe, señora, di o segundo axente. Comprobamos todas as referencias. O suxeito é un ciruxán do hospital. Esta noite foi cear con os compañeiros, comprobámoslo no restaurante, e a hora da cea cadra. Todo concorda. Pasouse un pouco ca bebida. Se ben a vostede non lle quita o susto, o cabaleiro introduciu mal as coordenadas no ordenador do seu vehículo e entrou no primeiro portal que viu ao sair. Debía estar aberto, teñen que ter cuidado con esas cousas. Moi ben, moitas gracias, axente. É que non teño práctica neste tipo de incidentes e puxeme moi nerviosa. É normal, di Bruno. Normal que depuxeses así. A xente debería andar con máis cuidado, sobre todo a certas horas. Sí, di o primeiro axente, o segundo xa marchara. E fagan o favor de pechar ben o portal, poñan unha nota advertindo aos veciños, para evitar estas sorpresas desagradables. Farémolo, dixen eu cortada polo ataque de histeria. Gracias de novo, axente. Para iso estamos, digo a xente. Chámennos cando o precisen. E non se preocupen, isto foi unha desafortunada confusión, só iso. Boas noites. Bruno pechou a súa porta e veu para o meu piso. Quería falarche dun par de cousas, dixo Bruno. Por que non lle contaches o polio da chave da túa caixa? Estás de coña. Non vexo por qué, di Bruno todo serio. Ten a súa lóxica. Teu padriño dixo que lle quitaran a chave no hospital. O tío este era médico, do hospital. E ti sospeitas dunha enfermeira. Veña, é unha chave dunha caixa de madeira. Tiña na idea que pensabas que lle quitaran porque teu padriño dixera que era o seu maior tesouro ou algo parecido. El falaba en serio, sincero e agradable, sen o ton de ofensa de sempre. Cando túa madriña dixo que estiveras toda a semana na aldea, extrañoume moito. Si, xa me decatei. Non me ves pinta de vaqueira, seica? Non, di el sorrindo. Non é eso. É que en 3 ou 4 ocasións escoitei ás tantas da noite alguén na túa porta. Que? Dixen eu acojonada. Si, alguén que andaba na porta. Pensei que eras ti que chegabas de troula e que non acertabas co fecho. A primeira vez non lle dei importancia. A segunda xa me cabreei e fun cara á porta para botarche unha bronca polo escándalo. Pero ao abrir xa non había ninguén e supuxen que conseguiras entrar. Extrañame que non viñeses detrás para chamar a atención. A terceira vez, dixo Bruno pasando de min.
Foi un pouco máis escandalosa, demais para ser ti, nin borracha, creo. Ei, que eu non bebo. Non falamos diso agora. Refírome a que non eran golpes normais de alguén na súa porta. Ah? Sí, joder, arrastrará a chave por toda a porta ou moverá a porta, pero non daquel xeito. Así que me acheguei e vin unha figura. Estaba a escuras. Iso tampouco me pareceu moi normal. Estaba apalpando a porta, como se buscase o esquelete. As anclaxes, decatei meu. Sería. Era un home, iso podíase distinguir ben. Só toquei o fecho da miña porta e a figura desapareceu. Non sentín os pasos. Na rúa non había ninguén. Quedei agardando por se subira. Tarde ou cedo tiña que baixar. Polo menos en 2 horas non o fixo. Despois fun dormir. Deino por imposible. Debín chamar a poli. Para que? Para que viñese o borde esta a dicirche que és un histérico? Non, para que o de hoxe non poidese ser un desafortunado erro. Para iso. Vale, o que ti digas. Que alguén tratou de entrar na miña casa. Desgraciadamente, pasa moito en moitas casas. Alguén tratou de entrar varias veces na túa casa. Alguén que ten chave de portal, ou que sabe como abrilo, porque os dous sabemos, ou polo menos eu sí, que o portal nunca queda aberto. Iso de nunca soa moi rotundo, dixen eu con sorna. Non queda aberto, pesa demais. Ademais, seguro que o volva a intentar. Home, iso sí que non o creo. Agora que a policía ten os seus datos, non pode dicir que se engana sempre. Cambia a porta, esa é moi fácil de abrir. Mellor, así non a rompen, dixen. No fondo estás preocupada, verdade? Bruno pedindo que me rendese. Non, se cho estou dicindo, fastídiame, pero... Pois eu sí que o estou, así que se non che importa, hoxe, polo menos hoxe, vou quedar a dormir contigo. Imos? A onde? Dixen eu alucinada. Dormir? Quería dormir comigo. E polo que parecía, na mesma cama. A cama? Ti dormes nunha cama, digo eu. Dixo el todo serio. Se te sintes incómoda por dormir xuntos na mesma cama, eu durmo no chan, non me importa. Como se por primeira vez se decatase da natureza da situación. Non vai frío, en serio, Tranquilo, non te preocupes, tratarei de controlar os meus impulsos. E eu os meus, dixo nun ton raro. Eu trataba de centrarme, pero pasábame mesmo que do ciruxán. Parecíame surrealista demais. Quedei no meu lado, tratando de non moverme e de quedar dormida o antes posible. Cando despertei tiña a cabeza apoiada no seu peito, e o das pernas era unha maraña. El tiña un dos seus brazos debaixo de min, e o outro non lle alcancei a ver. Pareciume soñar, e volvín pechar os ollos. Dei media volta cara ao meu lado, e volvín quedar dormida. Espertei ca luz do día, feliz e contenta. Puxenme boca arriba, como sempre, estrequei os brazos e quedei mirando o teito un momento, mentras baixaba os brazos ata a caluga. A preguiza venciume e sabendo que era sábado, o último sábado de vacacións, decidín dormir un pouco máis, uns minutiños de nada. Volvín a meter os brazos debaixo da manta e dei media volta, cos ollos miúdos e un sorriso que me saía da alma, e de repente tropezo con Bruno. Estaba de lado, serio, mirándome en fite. Doume moita vergoña, xereime a toda hostia, e tanto como que ca velocidade saín da cama e cabei no chan. Ei, estás ben? Di Bruno desde arriba. Con que enerxía despertas, filla, non te dei pillado. Estaba serio, non mo explico, pero estaba serio. Dixen eu ca miña elocuencia habitual. E como debo interpretar iso? Bruno, que sorría un chisquiño. Como? Dixen eu poñéndome boca arriba para tratar de reerme. Pois, dando media volta para o chan. Pois que a miña nai só tiña razón a medias. Ah, di Bruno sen entender. Está ben sabelo. E vouche ter que facer o almorzo para que mo contes. Home, mal non estaría. Érguete, que te vai coller o frío. Ves, a eso me refería. Claro, di Bruno convencidísimo. Miña nai dicía que debía mercar unhas mesiñas de noite e unhas alfombras. No das mesiñas de noite non tiña razón, en absoluto. Non claro, di Bruno. Eu non lle vi a cara, pero a voz era de cachondeo. Non, porque se chego a ter unha mesiña aquí, parto a cabeza. Ah, iso é certo, di Bruno sorrindo. Pero admito que o da alfombra non estaría mal. Polo menos o chan non había estar tan frío. Moi frío non debe estar, porque senón non sei que fas aí, di Bruno serio.
É que non me podo erguer. Era certo, pero tamén era unha excusa a ver se se animaba. Pero algo de verdade había. E baixou da cama a axudarme. Sempre despertas de tan bon humor? Di Bruno. Mais ben non, a non ser que non teña nada que facer, ou que dormise moi ben, ou as dúas cousas, como neste caso. Ben, di Bruno sorrindo, moi ben, polo menos saber que non estorbei. A túa reacción de hai uns minutos traumatizoume. É que non me lembraba de que estiveses aquí. Pois estaba. Xa te vin. Levabas moito tempo esperto? Non dormín nada. Veña, como non ías dormir? Tan mal dormir dou? A cama é a hostia cómoda. Tiña medo de que volvese o tipo da porta. Sinceramente, non creo que volva, xa cho dixen onte. E se volve, non vai poder entrar mentras eu estea adentro. Ti viches a cantidad de fechos que ten a porta? Iso xa mo dixeches onte, pero a min non me vale. E que vas facer? Terás que dormir. Na miña casa tampouco durmo. Ademais, o teu colchón é máis cómodo co meu, di el todo natural. Ah, así que tes pensado quedar a mirar para o teito todas as noites da túa vida? Non estiven toda a noite mirando para o teito, estivente mirando a ti. Pasei todo o día por aí. Fun a Santiago, ver uns colegas que non vía desde había meses. Deixeime convencer para quedar a cear e saír. Santiago tiña aquel encanto da cidade velha coruñesa, pero o grande. A min asustaban as rúas de pedra, escuras e baleiras, pero cando estaban cheas de xente, indo e vindo, bailando e cantando, eran máxicas. Como se despertasen todas as voces que cantaron e todos os pasos que bailaron ao longo dos anos e se unisen a nós. Así que o teu veciño é o tal Bruno, di Carlos. O mesmo. O que son as cousas, di Isa. Se faz a propósito non che sae mellor. E que, xa lle atacaches? Non, e iso que... Xusto nese momento lembrei que Bruno quedara en vir a dormir a miña casa. Que pasa? Di Carlos mirando detrás del. Vaime matar, mátame, marcho. Pero como vas marchar a estas horas? Quedas a dormir con Isa ou comigo? Non tes falta de... Sí que teño. É que nin me lembrei del, joder. Díxome que quedábamos pola noite e veño toda ancha, sin avisalo, sin nada. Unha falta de consideración pola túa parte, di Carlos. Gracias por apoio, ó. O tema sácachelo ti, Lévote. Non, sácolle o metro. Estás tola, di Isa, a estas horas. Iso, dixen eu sen escoitar, histérica, que o sinto de veras, é unha emerxencia, paseino de medo, teño que vir máis a miúdo, quero vos, correndo a rúa abaixo. Adeus, dixo Isa ao lonxe. Corrín, a parada estaba baleira. En 20 eternos minutos estaba no Parque Europa. Saín a fume de carozo da estación, un par de rúas e xa na casa. Non podía ca sensación de culpa. Repasei todas as faltadas que lle soltara. Todo se volviu máis grande e agresivo. Pousei as chaves na mesa da cociña e fun cara á habitación. Sabía que non ia dormir. Ou sí, porque a verdade é que estaba moi cansa. Ao apagar a luz da cociña, vin luz na de Bruno. Lanceime a fiestra, abrín a persiana e alí estaba el, de pé, sorrindo. Fíxome un aceno cara á porta. Sinto, nin me lembrei, pasóuseme por completo. Dixenche que me chamaras cando chegases, di ele interrompéndome. De verdade que non estaba dormido. Que? Eu que me perdera. Non... Un momento, dixo. Foi ao seu piso. Supoño que apagar as luces e coller as chaves. Saíu, pechou e veu para o meu, sen importar de que poidese ter un Latin lover na cama. El o seu. Eu xa recuperara o meu estado de ánimo habitual. Pechei a porta. El con toda confianza entrou na cociña e pechou a persiana. A veciña de arriba é moi... Como dicilo sin ofender o teu feminismo? Maruja. Carallo, que corrección. O mesmo digo. Deixeche unha nota por debaixo da porta. Non a vin, estás seguro? Sí, completamente. Xusto debaixo do teu pé. Ai, sí, dixen eu collendo o papel. Non lembraba que era sábado, chámame en canto chegues, non vou dormir. Estou con uns informes. Se besoa, claro. A min doume a risa. Nunca se sabe. Dis que 3 son multitude. Imos para a cama? Ti non saes, dixen investigando. Pensaba que sabías que non. Pois algunha vez xa te teño visto de parranda. Sí, algunha vez sí. Apaguei a luz. Tropecei con el ao baixar o brazo. Sorriu e torciu a súa cara sobre a miña man buscando cariño. Quedei paralizada e a sensación de ser o ser máis querido do mundo fíxome caer nun pozo de paz. Despertei xa de mañán sobre o seu peito, como a noite anterior. Erguín a vista e vino mirándome, case sorrindo.
Eu volvín a apoiar a cabeza para escoitar o seu corazón, tranquilo. No armario, os buratos de luz da persiana. O luns erguínme como unha bala, ao primeiro pitido do despertador. Automáticamente a miña vida volvió á normalidade, nin me decatei de que ele estaba ali. Collín a roupa e metínme na ducha, como se aquela fose a casa na que vivira sempre e ele estivera sempre comigo. E así pasou toda a semana, de día traballando, de noite dormindo con Bruno. Pensei que ao comezar a traballar pararía ca súa teima da protección contra os misteriosos ladróns de caixas de madeira posiblemente cheas de recordos familiares, pero non. Aquel domingo eu fora á aldea. Meus padriños volvían para Bilbao e tiñame que despedir, senón porque os quería e tiñallo que dicir a cara por última vez nuns meses. A casa trouxeron meus pais, tamén viña a miña avoa, a ver o piso máis que nada. A idea aterroume, menos mal que mo dixeron de camiño, senón ia estar todo o día amargada. Foi como pensaba, mirou todo desaprobando cada detalle, sen o máis mínimo reparo, e despois se che gusta a ti. Miña nai apoioume citando as múltiples virtudes do piso. Meu pai axudou tamén, porque levarse ben ca sogra chega ata onde comeza a protexer a nena, a min. Cando cansou de picarme, porque todo o facía con esa intención, marcharon. Casualmente apareceu a veciña do segundo, seino porque así se presentou. Querida, di a veciña, por fin nos coñecemos. Que mundo este? A unhas cantas escaleiras de distancia e nin nos vemos. Que inhumano. Sabía que viñera xente nova para este piso, pero ata de agora nin te coñecía. Que son, teus pais? Di sinalándoos. Sí, dixen eu, encomendándome ás forzas divinas. E ela é miña avoa. Encantada, a señora, unha coruñesa de pro. Un placer, saudando a todo o mundo. Que sorte tivo súa filla. Mira que atopar este piso xusto enfrente do de seu noivo, un chico majísimo. A petarda, que ao ver que meus pais non sabían de que lles falaba, animouse. Mátoa. Eu a esta, mátoa. Bueno, xa nos veremos. Se precisas algo, chámasme. Vivo xusto enriba de Bruno. Un bico, cariño. E a moi zorra baixou as escaleiras sen tropezar, pese o moito que a animei mentalmente. Nótase que non tiña moito poder. As partíanse, miña avoa marchou toda escandalizada, pensando, xa sabía eu que isto de vivir soa. A do segundo funcionara a súa estrategia, as mil maravillas. Eu quedei esperando a Bruno. Tardou. Pensei que por fin lle viñera o sentido e decidira dormir na súa cama. Perdoa, di Bruno. Entretíveme cos informes. Non te espertaría. Non, acabo de deitarme. Aínda é cedo. A que hora te rías mañán? A 7. Como a ti, non? Si, hoxe dormirás, digo eu. Si, creo que si, preciso. Xa o supoño. Vamos. E tanto que dormiu, foi meterse na cama e quedar fora de combate. Eu tardei un pouco máis, non por falta de sono, senón porque quería velo dormir, como dicía el que facía comigo. Parecíame relaxado, dábame ganas de acariñarlle a cara, agora que non se enteraba, de tocarlle o cabelo, pero non o fixen, non quería espertalo. Despois dormín, feliz. O despertador soou puntual. Bruno xa estaba erguido esperando con un sorriso nada menos. Aquel día ia ser un bo día. Pola noite veu dormir, e a noite seguinte, e a outra máis. Chegamos ao mes de agosto, e se non fose por certos detalles, éramos unha parella do máis feliz. Eu xa me fixera a súa presencia, e el tamén parecía feito a miña. Pero non a facerse de resignación, senón ese a facerse de que falta algo se non o tes. Seguía pensando que aquelo non era normal, pero cada vez menos. A min gustábame aquela situación. E foi nese estado de felicidade inconsciente cando todo comezou a correr. Quedáramos as do traballo para cear e sair por aí, na nosa habitual cea de Bran. Levaba varios días intentando lembrarme de decirle a Bruno, e aquel día, o día da cea, fun todo o camiño repasando a lección para que non me esquecese. Chamei. Hola, di Bruno serio. Hola, deu na miña onda. Viña a dicirse... Pasa, pasa, di el convidándome a pasar. Eu quedei de pedra. Esta é Sandra, di sinalando a súa moza, a moza que tiña na facultade. Non sei se vos coñecíades. Ela é Leire. Non, era toda encantadora. É un placer. O mesmo digo, dixen eu, sorrindo para disimular as ganas de irlle ao pescozo. Bueno, eu teño que marchar. Que querías, di el serio. Nada, non creo que este sexa o momento. Proba? Non, nada, en serio. Marcho.
Por min podes falar con total tranquilidade, di ela con retranca. Non son celosa. El volviuse cara a ela nun acto reflexo e non lle debiu poñer moi boa cara, porque a ela borrouselle o sorriso cínico. Vémonos a noite e falamos, di Bruno serio. Desde a cociña vino xuntos. El facía a cea e ela falaba moi sorrinte. A min case me dá algo. Comecei a sentirme peor e fun chorar á habitación. Tirada na cama, no seu lado, no que ulía a el, chorei. Claro, como ela era rubia e guapa, erguínme, aínda tiña tempo. Desinfectei todo, fun ao armario, collín as sabas e a funda nova. Despois collín un bote de colonia e perfumei toda a casa. Con todo, saín e paseino de medo. Cheguei a casa soa. Abrín a porta. O primeiro que fixen foi mirar para o chan. Había unha nota de Bruno. Avísame cando chegues, estou experto. Non o avisei, non me apetecía velo. Conseguira pasar toda a noite sen sentir os pinchazos no corazón, pero a velo a súa nota comenzaron de novo. Non me apetecía descubrir que ele era como a todos e ver caer o meu heroi de perfección. Quitei a roupa e deixeina tirada toda pola habitación, unha peza en cada esquina e o suxeitador colgado na manilla da porta. Ves, Leire, se ele estivese aquí, non poderías facer tal. Merece a pena semellante sacrificio por alguén que te usa de peluche? Pervertido, vígamo. De metida na cama, dormín axiña. A mañá seguinte despertei cansa, abafada pola colonia. Ali estaba eu, tan ricamente, estirada ao máximo. Había meses que non dormía soa. En realidade, pasara moi poucas noites soa no piso. Tamén era certo que Bruno me daba mellor espertar, pero aquilo deberíase probablemente máis o axetreo da noite de marcha que a falta de compañía nos soños. Pechei os ollos e dormín. Non debiu ser moito. De súpeto, un pinchazo no corazón. Unha coitelada asasina. A caixa, dixen en alto. A caixa! Non estaba, Deus, non estaba. O tempo parou en seco, e na miña cabeza tan só unha cousa. A imaxe véndome abrir a porta do armario, collendo a funda nórdica e un baleiro. Ali tiña que estar a caixa, ali mesmo, debaixo da funda. Tranquila, dixen. Tranquila, seguro que son alucinacións da esencia de Violeta Sexta. Tanto afogar, merco perfumes de imitación e despois pasa o que pasa. O corazón foi recobrando o seu ritmo normal, e conseguín sair da cama. Fun cara ao armario, a modo, pechando os ollos e rezando para que todo fose froito da miña imaginación. Abrín a porta, baixei a vista ao estante da caixa e... Non sei que forza me mantivo ergueita, nin que enerxía me alimentou cando se me foi o aire dos pulmóns e o sangue parou de circular. Volví mirar. E outra vez, e unha máis, pero a condenada caixa non aparecía. Tratei de tranquilizarme. Seguro que fora el. Mais que seguro, fora el. Daba igual que estivese a rubia petarda, dábame igual todo. Pasei do timbre, pegueille uns cuantos golpes á porta. Que pasa? Di el extrañado. A min con esa cara inocente. Como que pasa? Onde está a caixa? Esqueitouse a porta da veciña. Entra, di Bruno agarrándome do brazo. A que ven isto? Que che pasa? Que me roubache a caixa, eso é o que me pasa. Eu non a teño. Mira, tío. Dame igual que a teñas, tío, María Santísima. Quero a caixa e quero agora, non me cabrees. Vasme pegar, di el sorrindo. Voute matar, agarrando polo pescozo. Como non me a devolvas, mátote. Pois xa podes ir comezando, porque non a teño, di el sorrindo, sen tomarme en serio, cousa que me desquiciou. Iso xa o veremos. Comecei a abrir todos os caixóns que vin, a tirar todo no chan, sen complexos. Rompín algo, un cadro con a foto, creo. Eu non volvía en min. A reacción violenta non me fixo acougar. Só me quedaba o dormitorio. Abrín o armario. Era inmenso. Por favor, Leire, di el desde a porta. Con cariño, sinalando as camisas. Foi dicirmo, collelas por lotes e tiralas na cama, no chan ou onde me cadrou. El non fixo nada, só quedou mirando, poñéndome máis nerviosa aínda. A patadas arrinconei o que xa había no chan para poder mirar debaixo da cama. Se fose un pouco máis racional, comezaría por aí, pero que se lle vai facer? Aínda che falta algo por mirar, di el serio. O que? A ala norte? Non, di el sorrindo. Eu? Toca, di el tocando os abdominais. Ja, para min que o da cociña non era fariña. E tiven que lle facer caso, metinlle un puñetazo con todas as miñas forzas e toda a miña mala idea. As forzas non son moitas, pero a mala idea...
El doblouse. Se tiveras unha caixa de madeira aí metida non te podías dobrar así, dixen seria. Xa che vale, di el partíndose. Dormiches ben, Seica, dixen eu a ver se me enteraba de algo. Non dormín, aínda levo a mesma roupa, ves? Daquela a cousa foi ben, eu que xa me arrepentía de non tirarlle algo á cabeza. A tipa debe ser unha fenómena, eu nunca te deixo tan contento. Estiven só, agardándote, di el serio, menos mal. Xa estaba comezando a pensar que mo cambiaran. Non viche la nota? Sí, pero non me apetecía estar contigo. Mellor soa que mal acompañada, porque viñeches soa, ben me poideches avisar de que... Que queres que che diga? Que o sinto? Pois non o sinto, gracias por todo, pero non me faz falta. Quedamos hoxe? Di el sin inmutarse. Non, Bruno, non imos quedar máis. Deus, como me mirou, partiume en dúas. Pensei que ti o entendías. Eu tamén o pensei, pero o único que entendía era o que pensaba que estaba pasando entre os dous. Vinte con ela e decateime de que só quería a caixa. Non creo que penses eso de min. Eu non creo que ti saibas o que eu estou pensando. O mellor non me coñeces, só crees que me coñeces, pero dá igual. Non, non dá igual. O que ti queiras, eu marcho, vasme devolver a caixa? Eu non a teño. Saín, abrín a miña porta. Leire, por favor, di el ca voz quebrada de antes. A veciña caiulle algo. Eu dei a volta para miralo, pero el xa se metera dentro. Quedei esperando, sen ser capaz de ir cara a el. Pechei a porta. Despois a veciña entrou no seu piso. Fun correndo á cociña, pero el xa baixara a persiana. En todo o mes non coincidimos máis. Mellor, pensaba eu. O luns, cando saín do traballo pola tarde, o de seguridade díxome: «Hoxe non veu o teu admirador». «Que?» dixen eu emocionada. «Non poñas esa cara, que non é guapo. É un arrastrado, fraco e ten unha barba que lle chega ata a rodilla», dixo ele exagerando para facerme sentir ridícula. «Con barba?» Pensei, sería Bruno? Si, xa cho dixen. Parece un deses executivos que se viñeron abaixo ca crise do 11. Sabes como che digo? Sen ilusión. Sei. E dis que hoxe non veu? Non, e non o vin, e a compañera mañá tampouco, para que vexas que nos preocupamos. Ei, moitas gracias. Se o volves a ver, avísasme, vale? Non irás falar con el. Mira que se está tolo de verdade. Non te preocupes, creo que xa sei can é. No fondo non me parecía posible que fose el, pero todo encaixaba. Cando cheguei a casa, a veciña estaba nas escaleiras falando con outra. Nin me molestei en escoitar a quen estaban esfolando. Ao pouco soou o meu timbre. «Ola», dixen. «Ola, era unha señora cun sorriso». «Perdón que te moleste, son a nai de Bruno. Se non che importa, quería falar un momento contigo». «Pase». «Eche ben bonito o teu piso, máis co do meu fillo», di ela toda natural. «É máis alegre. Claro que iso igual non é culpa do piso». «Igual, venme reñir?» «Eu?» di ela sorprendida. «E por que ia facer tal cousa? Se ve recomendada pola veciña?» «Eu chamome Fina», dixo ela sen facer caso do meu comentario. «Encantada, eu son Leire». «Algo xa sabía, sí. Vin porque me chamaron do traballo do meu fillo, dis que hai un mes que non vai por ali. A min extrañame porque aínda falei con el antonte e non me dixo nada». «Pois eu tampouco lle podo aclarar moito, hai bastante que non falamos». «Enfadaches vos?» «Noteino algo triste, pero como o pobre é como é, tampouco lle dei moita importancia». Tivemos unha discusión algo acalorada. A veciña díxome que había tempo que non había pola casa. Ese piluco o di debe ser certo. Trae unha chave do piso e viñache pedir que me acompañases, porque eu non sei como localizalo e a min dame medio soa. Muller, é a casa do seu fillo. Fomos, ela abriu a porta e a min casi me dá. O moi cabrón non recoñera nada, deixara o todo estrado. «Ai, que me secuestraron», di Fina asustada. «O meu fillo, xa se me facía...» Ei, tranquila, isto non é o que parece. Isto fíxeno eu. Pensei que o recollera». «Debiu te picar ben», dixo Fina mirándome mal. «Porque... sí, a verdade é que me cabreou bastante. Pero, filla, ti tamén...» Entramos na habitación. Víase o sitio de dormir en riba das camisas e as mantas do chan. Desfíxome o corazón.
Fun ao seu estudio, ela quedou mirando o dormitorio. Só había planos e estudios de canais e camiños e gráficos e nada máis. Na parede había unha foto dun túnel do metro, un que se fixera de proba para comprobar a resistencia da construcción á acción do mar. Explicáramo o meu irmán. Coñecíao ben. Tivera que ir con el un día, porque tiña que facer non sei que e dáballe medo. Estaba deserto, non o empregaban para ningunha liña e ás veces os morcegos da Casa dos Peixes coábanse. A min gustábame aquel sitio. Leire, ben, dicina berros. Que? Ves? Di ela ensinando unha foto. O meu fillo tamén sabe rir. Ás veces parece que lle esquece, pero saber sabe. Era unha foto de neno, parecía un trasniño simpático. Era un neno feliz, pero non soubo facerlle fronte á xente. Deille voltas e máis voltas, e cando me cansei, erguínme e funo buscar. A onde? Se el tiña unha foto do túnel xusto diante da súa mesa, había que probar. Camiñei, baixei as escaleiras mecánicas apagadas xa. Tiña medo de perderme. Mira que se había máis túneles abandonados, mira que se había máis xente vagando por ali, como chocase con alguén, morría no acto. Ulía a mar. Ás veces negábase a ceder e saltaba polas bocas da entrada, polo mesmo sitio que os morcegos, o mesmo sitio polo que eu esperaba que non entrase ninguén máis. Vino de lonxe, deitado nun banco. Pareciume un ser inocente e indefenso, e as picadiñas do corazón volveron de novo. Achegueime a modo, el ergueuse de súpeto, miroume como se non me coñecese. Ti? Di el, como se lle dese vergoña que o vise naquele estado. Ti, como me atopaches? Tratando de limparse. Quen che dixo que estaba aquí? A quen lle dixeches que estabas aquí? A ninguén. Daquela será que non mo dixo ninguén. Veu túa nai, entramos no piso. Vin a foto no despacho e intenteino. A foto, dixo con sorriso encantador. Así que miña nai viu o piso. Expliqueille todo e el falou. O día que te enfadaches cas túas compañeiras, di el sen máis. Sei perfectamente o que vos estaba contando Alonso. Eu só che quería dicir que ese día, cando te ergueches e lles fixeches frente, namoreime de ti. Aforreime aquela mirada de cando pasaches ao meu carón, sentín que me coñecías. Tratei de achegarme a ti, pero sempre poñías esa barreira para min insalvable. Pensei que tivera moita sorte ao vires vivir xunto a min, e non quería fastidiala. Fago o que podo. O da caixa veu despois, e non ten nada que ver con nada. Só é pola túa seguridade. Pola miña seguridade, claro, sabes. Cando me dou meu padriño de pequena, sempre pensei que tiña un demo agachado dentro. Lera unha historia sobre unha caixa así e non había que mo quitase da cabeza. Ai, di el mirándome mal. En que viñeches? A onde? Aquí, dixen sorprendida. En metro. Daquela se alguén te seguiu, veríalo. Si, cada veces que mirei para atrás, pero que me ia seguir? Dormeches algo? Non. E comeches? Estou ben. Seguro. Non te seguiu ninguén daquela? Non creo. Ademais, co anaco que levamos aquí dándolle o pico estará morto de asco por algures. Esperemos que sexa así. O enxeñeiro que deseñou este... Ao que chamades Spiderman porque fixo un trazado que semellaba unha tea de araña e ademais a presentación do proxecto coincidiu co estreno da segunda entrega dunha superproducción do mesmo nome e conseguiu nun trazado atender as necesidades de comunicar... Bueno, vexo que sabes a lección, di el sorrindo. Algo me quedou das 200.000 veces que me repetiu meu irmán. Sí, tamén fixo o trasvase da auga, que case que se converte nunha cesión involuntaria de auga a unha determinada zona xeográfica, que por estas casualidades da vida coincidía ca residencia de Bran do presidente do país naquel momento. O enxeñeiro e algún máis, ao se decataren, fixeron desaparecer os planos desas estructuras que alguén deseñou a maiores e que, polo que se o comenta, están feitas. O malo ou o bo do proxecto é que a súa estructura de tea non permite o funcionamento illado dunha sección. Sen os planos non se pode desviar a auga eficientemente. Podes abrir comportas e máis comportas sen éxito. E quen proxectou eses canais adicionais? Porque os obreiros non lles daría por ir facendo buracos sen máis. Foi o axudante de Spider, dixo Bruno. El seguía falando. Que o padriño era, por aquela época, mozo da enxeñeira da fundición onde traballaba, a encargada de deseñar a maquinaria para o proxecto. Ela e máis Spider foron os que tiraron da manta.
Estaba ameazada de morte. En realidade, moitos dos directivos da fundición estaban por un grupo armado que se opoñía á colaboración no proxecto. E cando morriu nunha explosión, foi este grupo o que asumiu a autoría do atentado. Os planos non aparecían e pediuse unha intervención xudicial. O que les jodía era non ter os planos para poder desfacerse tamén de Spider. A teu padriño tiverono baixo vixiancia moito tempo. A él dixeronlle que para protexelo. Registraron todo. A súa casa, as súas pertenzas e incluso, xa ao final do proceso, estivo retido baixo a acusación de espionaxe industrial. Soltárono, penso que non sabía nada, ou se o sabía, tiña unha forza extraordinaria que lle fixo aguantar a presión. Sabes que cando te deteñen, queda na ficha personal. Sí, sei. Cando se teclea o teu número de identificación, si sae toda a información, pero supoñía que só certos organismos tiñan acceso a esa información. Exactamente. As forzas da orde, os hospitais, e ti. Iso ven despois. Cando ingresaron o teu padriño, saltou na ficha, e cando botou as mans ao pescozo, agarrando a chave, dicindo que era o tesouro máis grande do mundo guardado para a súa fillada preferida, un médico avispado asociou a espionaxe co tesouro, e pensou en que igual podía sacar algo. Vamos, isto que? A 15ª parte de Spiderman ou que? Hai unha recompensa, aínda sen prescribir, de preto de 1.000 millóns de euros, así que non é pura fantasía, tes que andar con cuidado. Ben, razoemos. Supós que o médico este, mais a enfermeira, lle van contar a alguén máis, que le dan eles a recompensa, e sinceramente, con 2 atracadores desas características ben podo, non hai que poñerse así. Hai varias empresas, non é de todo legal, pero hai varias empresas denominadas de carácter estratégico que teñen acceso a estes ficheiros. Refírome a acceso directo, a que cando salta unha alarma deste tipo, eles entéranse. Séguesme? Unha desas empresas é a miña. Bueno, misterio resolto. Agora xa sabemos como sabes ti todo o que sabes. O problema é que, como comprenderás, a unha empresa como a miña, que se encarga da distribución de auga e a canalización de recursos ao longo do país e parte do estranxeiro, interésalle sobremaneira certo tipo de información. Sandra está casada cun alto directivo da miña empresa. Dime el, mirándome para que lle lese o pensamento. Veu sen avisar, pretendendo tomar un café como se nada. Cando consultas determinados arquivos, tes que deixar o teu número de clave. Eu consultei os arquivos o día que agachei a caixa, mentras o señor directivo e esposa estaban de vacacións. Non supoñía que tivese que facelas agachadas. De saber que o asunto tiña tal repercusión, podo te asegurar que o faría. O que ia. O mesmo día que volveron de vacacións preséntaseme a tipa na casa. O decatarme das súas intencións, aproveitei a túa visita para deixar caer certas cousas, como que che facía rabear, agachándoche recordos familiares. O día seguinte baixei polo xornal, cedo, antes de almorzar, antes de me duchar sequera. Nun cadriño pequeno, como un suceso máis falto de importancia, falaban dun accidente de circulación. O home faleceu, a muller está en coma. El mirábame e eu estaba acojonada. El era médico de urxencias no hospital, ela enfermeira. Eu escapei sen avisar. Se mo dixeras antes, poderíamos facer mellor, e ti non estarías medio morto de fame. Oe, se tes insomnio, por que non vas a un psiquiatra para que che recete algo? Estás horrible. Deixei a medicación. Parecíame mellor terapia dormir contigo. Decataste de que se te matan mentras durmes comigo. 2, xa case unha pauta, dixen eu de coña. El sorrí. En serio? Veña, non me vaciles. Tes que lle botar un pouco máis de sentido de humor. Ao final, a peor parte levou na tua nai. Está como unha rosa. Ti crees que miña nai? Que queres que che diga? Eu firmaba por morrer así. Estás de coña. Non, facendo o amor que a persona que queres, que máis se pode pedir? Para a tua nai sí que debiu de ser un trago. E supoño que debido a resouvas debe ser bastante difícil de ligar, pero o teu pai debiu quedar na gloria. Pensas que non sofriu? Realmente o pensas? Sí, non creo que pensase que o que sentía fora un fallo cardíaco. Pode ser, de calquera xeito non me gustaría comprobalo. Ti tes un corazón artificial? Non. Daquela non creo que haxa motivo para que chegues a comprobalo. Como sabías o do corazón de meu pai? Ui, co que lle gusta a xente resolvar, extrañache. Ademais, razoando un pouco,
tampouco fai falta dispoñer do historial clínico. El tiñao desde pequeno, e nunca lle dera problemas. Cando lle puxeron o definitivo, tiña que levar unha dieta moi estricta, para non exceder a capacidade do corazón, pero xa sabes como son estas cousas. Un día pasouse e non lle pasou nada. Despois, o día seguinte, foi a unha festa e pasouse outro pouquiño, e despois xa eran máis as veces que saltaba a dieta que as que a facía. Pero el non o notaba porque distribuía moi ben o esforzo. Un día de festa doulle un aviso e tuvo que ingresar. Advertíronlle moi seriamente que tiña que adelgazar ou someterse a un novo trasplante para poñerlle un corazón máis grande. Por un tempo portouse ben, pero... Ei, tranquilo, dixenlle pasándolle a man polo ombreiro. É difícil que un pai faga caso do que di a xente, pensan que son inmortais. O importante é que disfrutou do que viviu, e ti tamén, espero. Ás veces aínda o boto de menos. Tamén puido morrer dunha forma un pouco máis discreta. Si, é meu padriño poñerme outro nome, pero o que nos axudaron a madurar nunca lle imos poder agradecer, dixen eu de coña. Non creas, eu estou aforrando, dixo el seguindo a coña. Imos para casa? Non, di el escandalizado. Pensei que o entendías, non podo. Mira, claro que o entendín, pero a Coruña é unha cidade pequena, tarde ou cedo vannos a topar, para que aí nos imos molestar en fuxir? Para ganar tempo, Leire, para ganar tempo. Tempo? Para que? Para averiguar cousas. Que averiguaches neste tempo? Nada, só te ia ver o traballo e volvía. O importante era que estiveses ben. Eu é que o mato. Si, xa vexo, non importaba que me matasen a cuchilladas pola noite, o importante é que fose o traballo. Eu non sei, di el desorientado. Pois teño que ir traballar mañán, porque senón o de seguridade aínda vai pensar que me secuestraches, así que vou dormir, vale? Ti podes ver comigo se queres. Non vexo que fagas aquí agallada. Igual tes razón, para que fuxir? Custoume arrancalo do banco, só esperaba que non tivese razón no do accidente do médico, que non fosen os mesmos. Da parada do metro a casa andivo a modo. No fondo non lle parecía nada boa idea. No semáforo comecei a pensar como a él. Deus, dixen eu mirando a fiestra da miña habitación. Deixache xente na tua casa? Pregunta Bruno. Non, dixen eu paralizada, vendo as sombras de persoas andando dun lado para outro. Imos ver quen son? Sí, di el con seguridade. Se facemos como a veciña, igual non nos pillan. Nos sempre a cazamos, dixen eu baixándolle os fumes. Tamén é certo. Cruzamos. Eu co piloto automático, porque tiña un medo que non podía con el. Bruno, ao mellor tamén tiña medo, pero cada vez estaba máis seguro. Non era o meniño indefenso de antes, tornárase nun cachimán gardacostas, psicolóxicamente falando, claro está. O portal quedara aberto. Mirei a Bruno para recriminarlle aquel nunca. El sinaloume unha cuña. Subimos polas escaleiras, a min saíame o corazón pola boca. Chegados á porta do meu piso, estaba paralizada. E no momento de cruzar por diante para seguir subindo, morín. Quedamos no seguinte descanso. Non se escoitaban voces, só pasos dun lado para outro. Tampouco movían cousas nin abrían caixóns. Claro que xa o podían ter feito. Quen sabe o tempo que levaban ali? De súpeto o ascensor, pasos que entran. Que coño facedes? Dixo que entrou. Levo media hora dándovos o aviso, a ti entrou. Como que entrou? Di alguén dentro. Nós non a vimos. Pois eu sí. Vin a entrar e non viña soa. Di o primeiro. Vamos. Non sería ela, nós non a vimos. Sí que era ela, era a mesma que marchou antes. Asustaríase ao ver a porta aberta e marcharía correndo. E víchela sair? Preguntou o terceiro. Non, podémonos cruzar no camiño, puido baixar polas escaleiras. Sí, di o terceiro con voz de moi malo. Ou pode estar por aquí. Cando escoitou semellante cousa, Bruno arrastroume polas escaleiras abaixo e non sei como estábamos no portal, co aire dándonos na cara. Comezamos a correr, el parecía ter un sitio onde ir, eu corría sen saber. Paramos. Eu non podo conducir, non estou en condicións. E ti que tal? Pregunta Bruno. Algo mellor que a ti, creo, pero dime polo que máis queiras que ten cambio automático. Muller, sí. Di el como se acabara de decir unha burrada, pois a miña avoa non o ten e é máis moderno co del. O pique devolveu unha tranquilidade. Dubidei ao prendelo nas pelis, con ese simple xesto pasábase a mellor vida. Non saben onde está a caixa, lembras? Non te van matar. De momento. Crees que nos viron?
Seguramente, xa o saberemos. De momento conduce. A onde imos? A Santiago, a central da miña empresa. Teño que saber se os da túa casa viñan dali. Non creo que os teñan en nómina. Eu tampouco, pero sei onde buscar. O que ti digas, pero a min soame máis a meternos na boca do lobo. Se sabemos quen nos busca, sabemos con quen negociar. Ti vai pensando na estrategia. Estrategia? Como non lles digamos que cos planos viña unha lista de nomes moi interesante e moi inculpatoria, seguro que o creen. A certos niveis andan todos un pouco paranoicos. Sabes o que creo eu? Dixen sen darlle tempo. Que os canais eses do axudante non funcionan. A que estaría de coña? Sí, de moita coña, di el serio. Sobre todo para os que se molestaron en matalo, porque tamén morreu, antes de que poidese declarar. Miraba polo lado bo, polo menos, se non funcionan, non lle montan a bronca. Si, aí serviu de moito. Mellor que non funcione. Ademais, se cambiasen o mapa hidrolóxico da península a larga, tamén cambiarían o clima, non? Si, a larga, pero hai un plazo duns centos de anos, calcula as ganancias. Collemos o metro ao polígono. Non había case actividade. Eran, na súa maioría, bloques de oficina. Bruno entrou con toda a naturalidade, sen preocuparse de que a súa imaxe actual distaba bastante dado o pase de seguridade e sen preocuparse de que había máis dun mes que no traballo non sabían del. E deixárono pasar. Non sei como non hai máis desgracias. Eu impresionaba facilmente cas cámaras e os sensores de infravermellos e os pasos do vixiante facíanme saltar, pero el non. Seguía o seu plano mental, con precisión, sen inmutarse. Por fin, ao fondo un despacho. Doulle as teclas e saliu clave errada. Volviulle dar. Clave errada outra vez. Comezou a se poñer nervioso. A terceira non pulsou clave ningunha. Sacou unha tarxeta metálica e díxome que presionase a tecla número 0 mentras el pasou a tarxeta pola rendixa da porta. E abriuse. Nin sequera soou a alarma. Temos uns 15 minutos antes de que se active o sistema de emerxencia. Comeza a buscar. Que busque? O tío dime que busque, dixen eu pensando en alto. El sorrí. Prende o ordenador, di el mentras tecleaba. A clave é todo ceros, e despois ha hecho unha pantalla, e busca, e xa está. E que poño, matóns a soldo, dixen eu en voz baixa. Miroume dun xeito moi raro, e veu cara a min, medio sorrindo. Xa me estaba preparando para a impertinencia de turno. Ponse ao meu lado, mira o ordenador reiniciando, dalle a non sei onde, sae a pantalla da clave. Mírame con medio sorriso aquel. Escribe a clave mirando para min. Sae a pantalla de busca. Que dicías que querías poñer? Di el sorrindo. Nada. Achegouse máis. Que a súa cara case pegada á miña. Nada, non? Que era? Nada, dixen eu algo subida. Sentía a súa respiración. Sabía que me estaba mirando, pero dábame vergoña mirar os ollos. Inclinou a cabeza. Púxeme os pelos de punta. Seguíame mirando, e bicoume. 12. Pois aquí non está o que ias dicir. Di el o seu nariz acariñando o meu. Igual teño que buscar máis a fondo, di sorrindo. Igual sí. E fixo a súa man no meu cabelo, as miñas nas súas costas, unha eternidade. Igual non me enganara. Igual era certo o de que estaba enamorado de min. Igual sí. Señor Valarés, escoitamos ao fondo. Nin caso. Desculpe, señor Valarés, achegándose. Nós o noso. Señor Valarés, o noso carón, serio. Sí? Di Bruno sin soltarme. Teñen que acompañarme, di a voz. Xa pasaron 15 minutos, di el sorrindo, mirándome. O tempo pasa voando en boa compaña, non si? Di Cano Garda. Veñan por aquí, di o garda marcándonos o camiño. A onde nos leva? A saída está polo outro lado. Estáos esperando o señor Chacín, di o garda mirando. Entrou vostede nunha área restringida. Vímonos obrigado a chamalo. Tranquilo, xa coñezo o procedimento. O que non sabía é que tiñan que chamar a Chacín. Esa era a orde, di o garda. Se alguén entra no sector 4, chamar a Chacín. Se vostede aparece, chamar ao señor Chacín. É vostede un cabaleiro, di Bruno poñéndolle a man no ombreiro. O garda torce levemente a cabeza, asentindo, con complicidade. Bueno, Leire, vas ter o privilexio de coñecer ao señor Chacín, di Bruno pasándome o brazo polo ombreiro. Xa imaginarás quen é.
O marido de Sandra, supoño. O garda sorrí. Ese mesmo. Verás que boa parella fan, di Bruno, e o garda sorrí. Case tan boa como a ti e máis eu. E bícame. Xa será menos. Tes razón, xa lles gustaría, di el sorrindo. Asusteime, non estaba afeito ao Bruno simpático este. Doume por pensar que me mandaran un clónico para tenderme unha trampa. A verdade é que xa me podían mandar máis a miúda. Ao fondo do corredor había unha luz. Non, esa luz non. A do despacho do señor Chacín, supoñía. No despacho estaba o tipo de pé, mirándonos cun sorrisiño cínico. Que pasa, Manolo? Di Bruno. O outro mirouno mal. Que hai? Di o tal Manolo. Eu son Manuel. Di estendéndome a man. Ti debe ser Leire. Eu non respondín. Bruno mirouno mal, celoso. Vaya, di o Manolo. Sei que confundiche o horario e o sector. E hai algo máis que confundiches? Déixame ver. Que xa non traballas aquí? Que buscabas no sector 4? O nome dos tipos que mercaches para roubarlle a caixa, di sinalándome. Así que ti tes a caixa, di Manolo mirándome. Non sei de que me falas, dixen eu imitando o seu tonito gilipollas. El acaba de dicir que ti contrataches a uns tipos para roubarme a caixa, pero non dixo que a tivese, non si? Bruno asentiu. Daquela que a ten, di o tío todo rebotado. Os tíos que contrataches para roubala, dixen eu. Non, di o Manoliño taxante. Non que? Non a teñen, non os contrataches, contrataches solos pero non a teñen, teñena pero non os contrataches, non que, Manolo, aclárate. Déxate de tonterías, dame a caixa, ti non tes nin idea do valor que ten. Dama ou atentas consecuencias. Manolo, meu rei, dixen a Bruno, non te celes, saliume sen pensar. Bruno alucinaba, para min que agora era el o que pensaba que eu nacera en Marte. Por suposto que sabemos lo que vale. Polo que suporás que non che imos dar, e sinceramente, non creo que ti nos poidas perxudicar de ningún xeito. Déixate de estupideces e dame a caixa, di o tal Manolo. Non se che fai coñecida esta conversa? Dixen a Bruno. Bruno sorrí. Mira, Manolo, eu non negocio con intermediarios. Bruno mírame asustado. Así que cando os teus xefes se cansen de escoitar as túas simplezas e saian do agocho, que veñan falar con nós. Que xefes? Aquí mando eu. Non, ti non és ninguén. Os teus xefes tampouco deben ser moita cousa. Ninguén con mínimo de inteligencia ten de intermediario a un mamón con tigno entrecello. Engúraseche cando mintes. Non o sabías? Será que pasei toda a carreira xogando a tute cabrón na cafetería, di mirando a Bruno, para que despois o decano dixese. Así que, se non che importa, nos marchamos, e cando traias un cargamento de euros, igual te trato mellor. Leire, isto é algo moi serio, di Manolo nun ton sincero de verdade. Eses planos... Que planos, nin que carallo, dixen eu malfalada. O que queren os teus xefes non son os planos, non sexa simple. Bruno alucinaba. O que queren os teus xefes é a lista de nomes, pero mira que es tonto, de veras crees que andan tan acelerados por uns planos dunha estructura que non serve para nada? Ese proxecto pode cambiar. Ese proxecto foi unha fraude. Venderonlle a moto ás grandes cadenas hosteleiras, pero non funciona. Tío, por que crees que lle deron vía ao enxeñeiro que a montou? Bruno miroume sorprendido, como se comprendese que tiña razón. Se quixeran que funcionase, non eliminarían a única persoa do mundo que conseguiu desvirtuar o proxecto do tal Spider. Canto che prometeron? Por canto se pode comprar a túa simpleza? Que tal se marchamos, dixenlle a Bruno. E vixía a túa muller, porque creo que lle gusta demais o papel de espía cariñosa, e a min non, quedouche claro? Dixen eu, que a miña voz de ultratumba, esa que me sae cando me chaman Leiriña. No ascensor, Bruno quedouseme mirando un bo anaco, tratando de recoñecerme de novo. Fomos cara ao centro, botamos a andar polas rudas de pedra, maleiras, escoitaba o eco das nosas pisadas, algún turista ao lonxe. No mesmo centro todo era festa, a xente ceando na rúa e grupos de xente cantando e bailando. Quedei máis tranquila. Que facemos agora? Dixen. Non sei, non teño nin idea. Crees que atoparían a caixa? Non, di Bruno seguro. Onde está? Non che vou dicir, non che tiña pensado dicir, e despois desta noite, se tiña algunha dúbida ao respecto, despexóuseme. Vaya, Cristo lle montaches a Manolo.
2 minutos máis e involucras as magias do titanio. É que unha vez que me meto en situación... Excusamos fuxir, xa o tiñamos acojonado. Os seus xefes non, claro. De onde sacache a información? Dun expediente judicial. Pero agora non teño clave de acceso, estou bloqueado, xa o biches. Bueno, pero esa tampouco é a fin do mundo, dixen eu lembrando os meus tempos de estudiante. Coñeces a ben con clave, porque Óscar non a ten, e ti menos. Tranquilo, don importante, xa sei que a clave só a tedes os super mega estratéxicos, pero hai maneiras de entrar en certos sitios. Xa, pero esas maneiras son moi fáciles de localizar. Seguro que tamén o sabes. A min aínda nunca me pillaron. Vamos a ver se me entero, di el tratando de non perder os nervios. Entraches algunha vez nos registros oficiais sen clave e non te pillaron? Sí, cando estudiaba. Cando estudiabas, di el con recochineo. E cantos anos hai diso? 7, 8. Estás tola. O que podías saber non che vai valer de nada. Agora a situación é ben distinta. Tampouco creo que cambiase tanto o sistema. Non case. En canto te conectes a liña, témolos en riba. É que eu nunca o fixen en liña. Pois co satélite vaiche pasar outro tanto. Non é cun móvil. ¡Ja! E canto vas tardar en abrir un arquivo? 3 anos. Polo día é un milagre que funcione, pola noite imposible. Ti consígueme un móvil e un ordenador, e demóstrocho. É que llevas facer a contaminación lista. Aproveitala. Eu aproveito todo. Moi ben, do inxenio da informática. Ei, sen faltar, chapuciñas e aficionada. Un freazo na paralela, portas que se abren, mirámonos, portas que se pechan, pasos, lémonos o pensamento, comezamos a correr que matolos, sen máis, e nada, estábamos na boca do metro, pasamos e collemos o primeiro que vimos. É transversal ou central? Pregunta Bruno. Transversal. E como sabes? Non dá a impresión de que vai en transversal, di el paranoico. Que sexa unha línea transversal tampouco quere dicir que haxa que ir de lado, dixen eu vacilando. Que graciosa. Como estás tan segura? Dime, Porque son azuis, dixen eu señalando os agarradeiros. Porque son azuis. Di el mirándome como se acabase de dicir a chorrada máis grande do mundo. Claro. É porque o pon aí no mapa, dixen eu indicándolle que fose un pouco máis alto de miras. Ves, transversal 15. Puxe unha cara de derrota adorable. Por que me miras así? Xa sei que son un pardillo. Sorrí, el mírame de reollo. Veña, para. É que me sinto como se descubrese un tesouro. Polo da caixa? Pregunta Bruno. Por ti, es alucinante. En serio, pareces un tío plano. Ei, non me veñas agora con esas que sempre dixeches que tía moi boas curvas. Sí, pero tes cosas mellores que esa. A el dalle a timidez, tratando de non emocionarse. Sorrí. Bueno, onde enlazamos con unha liña central? Di mirando o mapa. En Paio Saco? Sí, dixen eu. Baixamos, collémola a liña central. Xa comezaba o movimento de xente. Aínda era cedo. A onde imos? Preguntei. A Coruña, dixo el, agora tomándome o pelo. O que hai que aguantar. Non, en serio. Imos a unha tenda de informática que ten un coñecido. E prestarános un ordenador? Como saiba para o que queremos, non creo. Non lle imos pedir prestado, di el con voz de macarra. O tipo un petardo e imoslle roubar. Eu mireino de reollo. Contarei ao meu irmán e o moi cretino non mo vai crer. Na superficie non había tanto movimento. Aínda era de noite. Bueno, a ver, di el mentras quita a camiseta e eu alucino. Vou acabar crendo que son guapo, despois non vai haber que me aguante. Di mentras me mira, é que eu estaba alucinada. A ver, sí. Colle e emprega a camiseta de guante. 2, 3, 0, 3, 1, 5, 7, 0... Ei, como sabe o contrasinal? El chíscame un ollo. Ábrese a porta. Entra e de seguido volve a sair co último modelo en portátiles. Postos a roubar, quedar a gusto. O amigo tamén ia quedar aliviado. Non era malo, estaba experimentando novas sensacións. Iso lle decía meu pai a miña nai cando a mestra lle contaba as trasnadas de Óscar. Estes enseñeiros son todos iguais, tarde ou cedo pasan polo aro. Volvemos ao metro. Imos ao teu túnel? Preguntei. Non, di el sin concesións. Aí non. Ti dirás. A calquera das submariñas, pero a calquera menos esa, di el rectificando. Son as que máis túneles de enlace teñen polo da evacuación en caso de... Joder, que mal rollo da eso, non si?
Xa che digo, pero non hai de que preocuparse, tamén sería mala sorte que se derrubasen hoxe precisamente, di Bruno. Collemos a central 8 ata o enlace transversal 13, dixen eu sinalando as líneas. Espera, mentras pensa. Déixame ver. Sí, xusto. Como sorprendido de que acertase. Aí hai unha maraña de túneis, moi ben, felicitándome. Pateas moito metro, ti? Teño un irmán pesado. É boa memoria. Baixamos no enlace e comezamos a andar polos túneis. Non che importa que me agarre, non? Dixen eu, e que había demasiado silencio, e xa comezaba a escoitar a chamada do alén. Agarra, leiriña, agarra, di colléndome polo ombreiro, mirei no mal. Que cara máis simpática pos. Vas levar? Tes medo? Sí. A min gustame escoitar o mar batendo, ca música de fondo. A min tamén, pero ás veces pareceme outra cousa. Sí, as vítimas de algún naufraxio clamando xustiza. Ti vacilo o que queiras, pero nas películas, en momentos así, hai un apagón, e no teu lugar aparece un esquelete. Advírtocho, nin se che ocorre a desaparecer e deixarme soa. Es capaz de matarme se o fago, a que sí? E bicoume. Para que facías ti isto? Se pode saber, di el cambiando de tema. Por dar a vara, ensinoume un profesor. Sí, claro. En serio? O único que me puxo unha matrícula de honra. Perdóasme se che digo que precisamente esa non era a nota que merecías. Chamábame abogada de pleitos pobres, porque nos exercicios prácticos sempre atacaba as multinacionais, o goberno e tal, e como pensaba que nunca ia ter acceso a unha clave, xa sabes, polo meu carácter, e como tamén pensaba que todos tiñamos dereito a unha defensa digna, ensinoume a facer isto. Para ter acceso á mesma información que os meus posibles rivais. Debía confiar moito en ti, podías acabar con el. Non, para un profesor guai que había... Morreu, di el asustado. Non, xubilouse. Ese ano, por eso me ensinou. Non era un tolo, nin tampouco eu. Sei como se fai, pero non ando metendo o nariz en máis. Tranquila, creote, di el sen moito convencemento. Mirei no mal. O portátil era flipante, o móvil do montón, pero ben valía. Saiu a mensaxe. Ondas mixtas non se pode... Xa xo dicía eu, di Bruno. E agora que? Agora pulsamos estas dúas teclas, dixen eu mentras facía memoria. E outra máis, e xa... Ei, di el alucinado. Como fixeches iso? Só tes que eliminar o programa de voz. Así eliminas as frecuencias baixas e salta a barreira. É a única utilidade que lle vexo aos móviles. Listo. O ordenador comezou ca conexión. O da clave costoume máis porque cambiaran as pantallas. O resto era igual, simple. Bruno estaba espantado. Sabeis alguén máis? Xa che dixen que non estaba tola. Nin teu irmán? Só que mo ensinou e máis ti. Que mo ensinou non vai dicir nada, supoño que ti tampouco. Non tiña pensado. Ademais, que mo ia crer? Podes acceder a calquera sector clave. Supoño, non sei. Non creas que me interesa moito. Aquí está. Dime o nome do expediente. A ver se o lembro. Eran as iniciais... Como te enganes, cápanme. As primeiras letras eran EXC/0604 Diel. Moi ben. E o resto? Ei, a modo, xa lembrei a metade. Sí, expediente xudicial cifrado xuño 2004. Non é moito. Comezan todos así, dije rindo. Polo menos lembrache la data, iso é importante. Vaya por Deus, gracias polo cable. O resto eran DEA, casi seguro, son as iniciais do proxecto. Probemos sorte. Como dixeches ti na oficina, temos 15 minutos para escapar. Calquera se pode equivocar tecleando, a mí xa me pasou. Sí, e que pasaba cando che ocorreu? Que me volvían pedir a clave. Claro, xusto o que non temos. Mira ti, se temos sorte e coincide con outro arquivo non pasa nada. Aquí está. Non teres algo para escribir, verdade? Non terei, non, dime Bruno. Esperemos que a memoria do móvil sexa algo grande. Que queres facer? Vou anotar todos os nomes que aparecen no expediente. Todos? Levoulle un anaco, o expediente era grandísimo. Non pretenderás que os coñeza a todos. Deberías. Se nos dera tempo a copiar as empresas, di el, con nomes soltos, sen saber que relación teñen, non imos facer nada. Ti xa han hecho o informe completo. Deberían soarche. Deberían, sí, di el con retranca. Vouche dar eu.
Deberían. Mentras o outro rasmaba, ordeei todos os nomes para tachalos repetidos. Este debía ser unha peza de coidado, mira cantas veces sae. Quen? Este tal Román Espiñeira do Pazo. É o máis popular. Xa, di el mirándome como se fose tonta. Que sí? Ese é Spider, o director do proxecto. Claro, manexando información privilexiada, calquera pode ir de listo, dixen eu chamando o capítulo. El sorrí. Esa canción, di el, pensativo, é incrible. Sí, dixen eu. E calamos para escoitar. Soaba Valero, cantado por Frederica Gomestrade. Bruno pechou os ollos e quedou dormido, apoiado no meu ombreiro. Eu seguín coda lista. Trataba de non abanear moito o brazo esquerdo para non despertar o macho man que me ia protexer dos espíritus mariños. Vin a Leire Uribarrena González. Era ela. O meu padriño, que tamén andaba preto dos máis nomeados. O delegado de Política Hidrográfica da Unión, o ministro de turno, Lázaro Santos García, ese tamén está en vermello, como a Leire. Seguro que era o axudante do Spider. Bueno, avanzando na lista había uns cuantos en vermello. Como lles desen mate a todos, aínda habían ter que aumentar a actividade dos crematorios. Non todos tiveron que guiñala polos canalillos de marras, algún xa lles tocaría por lei de vida. Sexamos algo optimistas. Ou igual non eran os que morreran. Eran pasos, decididamente eran pasos. O primeiro non fixen caso porque me coñezo, pero agora, máis preto podías escoitar con claridade. Eran pasos. Bruno, dixen eu erguéndolle a cabeza. Bruno, que? Diguel sen ganas. Esperta, ven alguén. Será o Mar. Sí, agora o Mar anda con zapatos, espabila. Pechei o portátil e erguínme. O outro, ao perder o apoio, volviu en sí. Os pasos viñan a modo, camiñaban armónicamente, cunha tranquilidade terrorífica. Igual son os vixiantes, días en moita confianza. Eu non vou quedar a comprobalo, comezando a andar. Espera, vou contigo. Pero non podemos botar a correr agora, hai moito eco. E que pasa? Concéntrase todos os vixiantes no mesmo punto á mesma hora, porque deste lado tamén se escoitan pasos. É o eco, di el simulando controlar. Si, multiplicado, porque destes parecen máis. Daquela habrá que correr. A verá. Comezamos a correr cara ao lado dos pasos máis lonxanos, esperando cruzar por diante do túnel antes de que nos visen. Pasamos, seguimos correndo, despois cara á dereita, recto, despois cara á esquerda. Paramos un momento, non se escoitaba nada, respiramos tranquilos. Sí, pasos tamén corrían, monótonos, firmes, rápidos, e veñan a correr de novo. Eu que tiña unha fame que non vía. Bruno caía co sono. Ao sair do túnel, choquei de cheo cunha das máquinas barredoras. Tirada no chan, ca máquina desmaiada ao meu carón e Bruno agarrándome para que non cruzase o túnel, esta vez sí, o da luz branca, daquela escoitei os pasos acompasados, firmes. Ergueime alterada, mirei a Bruno, mirei para todos lados. Bruno seguiume ca mirada, alterouse un pouco, viu os vixiantes achegarse, axudoume a erguerme e quedou escoitando. Sorriu, mirou a máquina, miroume e volviu sorrir. O ruido de pasos facía a máquina. Arriba, fenómena, di Bruno con sorna. Señora, está vostede ben? Di un dos vixiantes. Vai a golpe. Sí, non se preocupe, di Bruno. Sí, dixen eu que podía estar medio morta, cos cadrís desfeitos, estivesen onde estivesen os cadrís, cos dentes estrados polo chan, pero non precisaba que ninguén respondase por min. De momento, aínda podía falar. O botiquín está na nosa cabina, di outra vixiante. Acompáñenos e botaranlle un ollo. Non fai falta. Dixen eu cortándolle o paso a Bruno, que xa o vía vir. Estou ben. Veñen de todos os xeitos, di a vixianta. Se queren poñer unha reclamación. Vamos, di Bruno axudándome. Na cabina sentei un minuto. A vixianta saliu falar co outro que estaba sinalando a zona catastrófica. A vixianta non ven, podemos marchar igual. Non, descansa un pouco. Estás ben de verdade? Vaya por Deus, é humano o tío. Foi un bo golpe, pero non quería enredar ali sen necesidade. Claro, porque o golpe non o levaches ti, senón xa había ser outro cantar. Moito tarda a tipa esta, non? Si, non sei que estará falando con aquel. Mira, dixen eu sinalando a tele. Eso non é unha máquina de barrer.
Ao final dun túnel de entrada víanse dous tíos camiñando a modo, con precisión militar. Espero de veras que estés ben, dixo Bruno, e que poidas correr. Podo, créeme que podo. Saímos disparados, de pouco nos valiu, de nada en realidade. Estábamos rodeados no mesmiño sentido literal da palabra. Señorita, cabaleiro, di un, faga o favor de acompañarnos. Precisa vostede un médico? Mirándome a min. Non, non, gracias. Bruno miroume como se acabase de desbotar a última oportunidade. Estou ben, díxenlle. Vale, vale, di Bruno. Bueno, máis ben estou cansa. Estou cansa, Bruno, é que xa me dá igual. Se ti o dis, di el decepcionado. Metéronos nun daqueles coches búnker. Bruno non falaba. Estaba enfadado pola miña falta de entusiasmo na fuxida. Eu mirábao buscando un sorriso. El resistíase. Pareces cansa, di Bruno serio. Durme algo, se queres. Non, non teño sono. Que quererán? A famosa lista que lles prometeches, di el serio. Sí, seguro. Hostia, ordenador! Collerono eles, caeuche cando o da máquina. A verdade é que non me extraña, estás ben? Ei, sei que hai remorsos. Ai, di el sorrindo. Só pensaba en escapar, perdoa. O coche parou. Abrironnos a porta. Chovía, casi me alegrei. Andivemos cara a un edificio acristalado que estaba dentro do recinto. Eran as antigas naves da Rúa da Moda. Estaban sendo derrubadas para facer unha urbanización. Ninguén falaba. Entramos. Mandáronnos sentar a unha mesa. Veu outro. Este traía un traxe caro. Case que diría que estaba feito a medida. Era un chulo sobrado. Leire, Bruno, como se nos conecese de toda a vida. Imos falar claro. Non teño tempo nin ganas de perdelo. Son Esteban Suarna, delegado da Axencia Europea de Seguridade. Din por aí que dispoñedes de información de carácter estratégico, sustraída hai anos ilícitamente ás forzas de seguridade naquel momento operantes. Inoperantes para ti, Leire. Liu meu pensamento. Bruno sorriu. Sinceramente, dubido que sexa certo. En calquera caso, como comprenderedes, páganme para comprobalo. E aínda que prefería estar tomando o sol cunha rubia, teño que facelo. Quero a puta caixa agora. Bruno mírame e sorrí. Moi orixinal, dixen. Onde está? Dixo o poli. Eu que sei, entraron no meu piso. Non sei se seríades vos. O do Aro faiseme coñecido. Non fomos nós. O do Aro ten unha cara moi común. Sí, o? Igual xo teño que preguntar mellor a ti, di mirando a Bruno. O chacín este, que era amigo teu, di que lle dixeches, mirándome a min, non sei que dunha lista, acojonáchelo. E iso que nin nacera daquela. Debe ser, pero que moi convincente. Son? A ver se me funciona contigo. El arqueou a cella e sorriu. Proba, por probar nada se perde. Pero como non me digades onde está a caixa, e de lo ter ben fastidiado. Eu pensei que ti non o sabes, dixo mirándome. Sabes? Muller, despois do número que lle montaches ao amigo, di sinalando a Bruno. Falei ca veciña. Ah, vale, xa me parecía demasiada clarividencia para un poli. Bruno sorrí, o poli tamén. Onde estea unha boa maruja, por riba ainda me invitou a café, díxome. Ela non paraba de pedirlle a caixa. E tiroulle todo o chan. Ainda pensei que o mataba, di o poli imitando a voz de Piluca. A min ponme a casa como chapuxo e doulle a caixa, vaya se lle dou. Sale con ela espetada nos fuciños. A min dou má risa, Bruno estaba no seu mundo. Pero agora ela xa está a salvo, e ti tamén, e eu quero a caixa. Que estamos a salvo? Pregunta Bruno serio. A salvo de que? Crees que... Parou en seco, pensou no mellor. Da igual. Eu miro, el estaba enfadado. Os do coche liquidounos o tal Chacín, di o poli con complicidade. El non. Xa sabedes como vai isto. Chacín? Di Bruno extrañado. Por encargado un xefazo teu, do que non che interesa saber o nome, de momento. Nin sequera creo que o coñezas. Que? Imos? Di como un neno ilusionado. Xa me tarda ver a famosa caixa. Nós non nos seguemos. A min case me daba igual, pero a Bruno non lle facía ningunha gracia perder a única baza que tiñamos, sobre todo se despois nos daban vía. Andando, di o poli serio, que non teño todo o día.
Cando chegamos a casa, dou unha sensación de que había unha eternidade que non estivera ali. Subimos os 4 no ascensor. Non viñera ninguén máis. Que eu me decatase, que visto o visto tampouco era dicir moito. Xa no descanso... A ver, enxeñeiro, dillo Poli a Bruno, en cal dos dous? E que non che teña que volver dicir que non me marees. Bruno mirábame como se lle estivese partindo o corazón. Está ben, Bruno, está ben, dixen collendolle a man. No dela, dixo Bruno por fin. Daquela a buscarme o rei. Non te celes mirándome, que o dixen sen pensar. Dios, que acojone, Bruno miroume, tamén el o pensou. Bruno foi cara á habitación baleira. Aquí, estaba claro que tiña que ser aquí, ou non, di Bruno con retranca. Claro, sí que está, dio Poli. Demasiado, diría eu, demasiado claro. Mirando a Bruno, que non me marees, che dixen. Vaya, o señor todo o vexo, todo o escoito, todo o sei, réndese, di Bruno sorrindo con dozura. Ti o dixeches, onde este unha boa maruja? Bruno dá uns pasos cara a fiestra, para nas marcas das macetas, abáixase, rastrexa o chan ca man. O Poli comeza a sorrir. Bruno acariña unha das láminas do parqué e saltan varias lousas a modo de tapa. Míranos, colle a caixa e ven cara a min. Se xa o decía eu, di o Poli, onde estén os métodos tradicionais, que cabrón o tío. Toma a chave, fai os honores. Non sei se debería chamar antes a meu padriño, dixen. En realidade, non me deu permiso para abrila e Ti a que andas, di o Poli. Abre a puta caixa. E non o marees, di Bruno rindo. Collín a chave e abrín o fecho. O corazón saíaseme. Estaba emocionada por saber que me gardara meu padriño, con tanto cariño. Trae a caixa, coño, di o Poli vaciando a no chan. Tanto riquilorio, tanta historia. Abriuse, doulle volta as fotos que había, desencartou uns papéis, volviuno a tirar todo. Nada, xa o sabía. Eu arrodilleime tratando de recollelo todo e volvelo á caixa, facendo que non pasara nada. O Poli non me deixaba concentrar. Nada, xefe, di o Poli falando polo móvil. A puta caixa non tiña nada. E volvendo ao seu ton de coña. Bueno, algo sí, fotos e mexericadas desas. Estaba visto. Xa lle dixera eu. Isto era unha perda de tempo. Ben que llo dixen. Vamos, Sebastián, falando co chofer, a ver se pillo algunha rubia que me console. E o móvil de novo. Que me di meu xefe? Non, que va? Que planos nin que carallo? Para min que ten razón a petarda da telefonista esta que nin planos nin hostias. Que? Que non, que non fixeron canal ningún. Que o montaron ben montado para sacarlle a pasta ao das multinacionais do resort. Estivolles caralludamente, xefe, que yo digo eu. A auga para quen a sofre. Non somos medio anfibios, pois para nós, que cara? E saliu pola porta, co seu discurso políticamente incorrecto, seguido do Sebastián das narices. De súpeto, dá volta e tropeza con Bruno, que fora pechar a porta. Señeiro que leva moito... Fame! Di o Poli berrando cara adentro. Despois marchou e Bruno pechou. Quedou de pé, arrimado á porta, mirándome. Eu estaba recollendo todo. Agora que había silencio, podía facer co amor que requería. Non mirei nada, volvino meter na caixa, pecheina. Como o sabías? Preguntei a Bruno, sinalando o burato do chan. Eu facíalle moitas veces a compra. Cando se foi poñendo peor, díxome onde guardaba os cartos. Ela podía erguerse a collelos para darmos. En realidade, erguíase despois de ir eu, para contalos. Xa sabes, facíao para ver se era de lei. A xente maior tenche esas manías. Por fin, abrín a caixa, con cuidado, con cariño. Bruno seguía de pé, mirándome. Eu sorrín. Primeiro a carta. Bilbao, 28 de xuño do 2005. Querida Leire, por fin me decido a escribirche. Non me foi fácil. Pouco antes de naceres, a muller que máis quixen neste mundo foise. E non podes nin imaginar as veces que desexei ir con ela. Tu avó chamoume un día, como outro calquera, e díxome que naceras. Que che fose buscando o nome, que ia ser o teu padriño. O primeiro non fixen caso. Despois, paseniño, foches vindo e quedando no meu corazón. Vinte e namoreime de ti. Era do bebé máis feitiño do mundo. Abría los ollos e saíache aquel sorriso. Puxenche Leire porque a amaba, porque aínda amo, porque era unha gran muller, unha persona maravillosa, intelixente e boa. Porque me gustaría que algún día alguén te quixera como eu a quixen a ela, e que sexades felices para sempre.
Ela marchou, pero ti déchesme unha razón para vivir. Dime tu avoa nas súas cartas que che elixín mal o nome, pois se algún día ti o pensas, douche isto, para que vexas que é o nome máis bonito do mundo, para que teñas toda a felicidade e todo o amor que un día tiven. Agora pecho con esta carta un capítulo da miña vida. Non sei cando lerás isto, cando eu estea preparado para responder as túas preguntas e dicirche de palabra o que agora me custa tanto escribir. Só quero que saiba lo importante que fuches e seguramente estea sendo na miña vida, como ela o foi. E o padriño que te quere. Non parei de chorar. Bruno veu ao meu carón. Acarreñábame o cabelo. Cando rematei a carta, mirei o outro papel. Era eu no berce. Vaites, que ben debuxa meu padriño. Bruno sorriu. Había tamén un recorte do xornal, cunha reportaxe da morte da nosa Leire. Moitas fotos de meu padriño ca moza. Vaya pintas. Ela era guapa de verdade. Tiña uns ollos verdes incribles. Meu padriño era como Dios o dou. Grande, eso sí. Que felices parecían. Había un montón. Na praia, no monte, ela soa, el só, no barco, na fundición. Ei, por fin a fundición. Un laciño azul, igual que o negro que levaba meu padriño na chaqueta. Outro bloque de fotos. Camiño a casa, poñía. Eran fotos da aldea e de varios povos e cidades ata chegar á súa casa de Bilbao. Este meu padriño. Os veciños, os amigos, de tapas, pero vaya pintas que tiñan. Xa comecei a sorrir. Bruno seguía meu carón, mirándome. Un patuco! E un xornal do día que nacín. Esta sí que é cara de felicidade, di Bruno mirándome. Sí, gracias por coidar do meu tesouro. Pagou a pena, di el bicándome. Mira, enseñando do patuco. Que pequeniña eras, Estás ben? Sí, pagou a pena esperar. De fondo, no patio dos veciños, o proceso abriuse no brando 2004, o da la voz de alarma ao director do proxecto, o enxeñeiro don Román Espiñeira, trala reabrese o caso pechado hai case 30 anos. Se ben, os datos aportados por esta nova investigación levannos a falar máis de estafa que a crúa especulación urbanística sospeitada nun principio polos expertos. Con varias mortes ás súas costas, caeron hoxe, por fin, en mans da xustiza, implicados de modo directo no escándalo dos canais, aínda que as fontes oficiais non informaron sobre os motivos que provocaron a reapertura do caso, nin a detención dos implicados no que xa se pode chamar, sen lugar a dúbida, a gran estafa. Nomes como o de don Manuel Chacín, director económico de Auguisa, don Ramón Queizán, membro da xunta directiva desta mesma empresa, don Vicente Hernández, asesor persoal do ministro